Bueno, pois moi bons días a todos e a todas, e de novo unha retransmisión máis aquí imos a desenvolver no día de hoxe, correspondente a este campeonato de Galicia dos 10.000 metros, así como dos 5.000 a categoría sub-18 e sub-20, e que da mesma maneira corresponde ca primeira edición memorial Alejandro Gómez, que hoxe esta pista, esta instalación municipal de atletismo de Noia, pois terá o privilexio de inaugurar este memorial que onde poderemos ver, ademais desas probas correspondentes ao Campeonato de Galicia de 10.000 e de 5.000, poderemos ver, como decía, probas paralelas que se organizaron na xornada de hoxe correspondente a un control técnico de probas, onde poderemos ver tamén concursando os atletas en xabalina, en longitude e no concurso tamén de triplo. Bueno, pois veamos aí xa ese comezo da primeira das probas que abre este Campeonato de Galicia, en concreto os 10.000 metros, na categoría masculina, proba esta que vai a estar dividida en tres carreiras, en tres grupos, grupo A, grupo B e grupo C, onde, lóxicamente, esos grupos distribuirían en función das marcas amosadas e acreditadas polos atletas participantes, e en concreto neste grupo C que estamos observando agora mesmo en pantalla podemos observar as evolucións dos atletas que están tomando parte. Eles son Kevin de Arriba Corral do Lucus Caixa Rural, Arturo Mata Castro do Club Atletismo Santiago, Fernando González Pousa do Atletismo Noia, Feliciano García San Mamé do Burgas Ourense, Francisco Javier Maseda Carballo do Clube Marinera Atlético, Juan Sicilia Barci, atleta independiente, e por último o atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, Iago Pereira Seijo. Esos son os 8 atletas, como dicíamos, que están a tomar parte nesta Serie C, correspondente aos 10.000 metros, e que forman parte do Campeonato de Galicia de 10.000 e de 5.000, distancia esta última para os atletas sub-18 e sub-20, en que ao mesmo tempo corresponde con este primeiro memorial Alejandro Gómez. Pues aí ese grupo de cabeza de atletas nunha mañá, verdade, que moi boa para a práctica atlética. Foi unha temperatura verdadeiramente, importante. Ficáis un chisquiño de humidade, agardamos que non afecte en exceso pois a evolución deste Campeonato de Galicia, pero tendo en conta que son as 10 horas, podemos decir que o tempo creemos que vai acompañar. Vemos un ceo despexado, unha temperatura fantástica e sobre todo unha organización volcada ca disputa deste Campeonato de Galicia, organización na que, sería a propia delegación de Santiago e sobre todo os organizadores máis activos e máis directos, que son os integrantes do Clube Atletismo Noia, clube que leva traballando, desde que prácticamente se asignara a edición a este concello, traballando de arreo para poder facer posible que hoxe aquí se deran todas as circunstancias propicias para un axeitado desenvolvemento do campeonato, non? Como así, a verdade, que está sendo. Fai uns días habería tamén a presentación oficial do campeonato, na que se desenvolvería no Concello de Noia, institución pública a que tamén, lóxicamente, agradecemos a súa importantísima involucración neste campeonato, e onde, se falaba un pouco, insistimos nesa presentación das
das peculiaridades deste campeonato. Tamén se facía a presentación dese cartel oficial, cartel, a verdade que bueno, un cartel maravilloso. Se todos podedes ter a ocasión de botarlle unha ollada, vos lo recomendo, porque a verdade é que é un cartel moi artístico, moi alusivo a bueno, pues as características peculiares do Concello de Noia. E, bueno, como vos dicía, moitísima ilusión por parte dos organizadores, por parte do Concello, sobre todo por parte de todos e cada un dos que fixeron posible pois que se este aquí hoxe en Noia disputando este campeonato de Galicia. Vemos tamén aí ao fondo como están no foso de longitude facendo os seus exercicios de quencemento os atletas que en torno a prácticamente xa comezarán o seu concurso. Vemos tamén aí as xabalinistas como de igual modo están xa comezando o seu concurso. Vemos aí, pois, bueno, esa evolución dos atletas. Queremos que o representante do Marineda, Francisco Javier Maseda, por esa camisola de cor azul que nestes intres vai nesa primeira posición encabezando o grupo formado por 8 atletas. Vamos a comprobar o seu dorsal. Efectivamente, xa temos aquí a relación de dorsais. Francisco Javier Maseda Carballo do Marineda, dorsal 26, que vai nestes intres nesa primeira posición, un atleta con un crono de 17:12:81, que é o que lle está imprimindo o ritmo esta serie C dos 10.000 metros. Bueno, pois, mentras vemos como se desenvolve esta carreira dos 10.000, temos con nós a un dos artífices deste campeonato na materia organizativa, basicamente en cada un dos aspectos que bueno, pues que moven estes campeonatos. Ele de sobra conocido por todos os aficionados ao atletismo, é Luís San Martín, o presidente do Club Atletismo Noia. Luís, antes de nada, parabéns por este campeonato, está verdadeiramente todo fantásticamente ben organizado, ben estruturado. Supoño que un traballo moi difícil, verdad, Luís, facer un campeonato destas características? Bueno, moitas gracias polo que acabas de comentar. E, bueno, sí, a ver, requiere certa, digamos que, disciplina a hora de unificar todo o que nos propoñen. E, entonces, bueno, a verdade é que tamén é certo que tuvemos moitas facilidades tanto por parte da Federación como por parte do Concello para poder sacar adiante o campeonato. E, entonces, bueno, pois esa axuda que tivemos, esa toda boa disponibilidade que tivemos por parte destas, tanto da Federación como do Concello, digo, pois é o que facilitou que, gracias a que nos este acompañando tamén o tempo nesta xornada fantástica, que isto se poida sacar adiante desta maneira, non? Sí, ademais, tendo en conta que é un campeonato, bueno, pois que está aquí desenvolvéndose en Noia, e ademais tendo pois a característica peculiar de que é a primeira edición correspondente ao memorial Alejandro Gómez, co cal é un gadido máis, non? Sí, a verdade é que, bueno, aí xa entra a parte emocional do campeonato e cando nos presentamos, digamos que a candidatura para albergar este campeonato e nos foi concedida, a verdade é que foi moi emocionante, resultou moi emotivo que se nos concede esa posibilidade de organizar aquí
este primeiro memorial rememorando a figura do que todos conocemos como o gran atleta que foi Alejandro Gómez e bueno, sí, non sei, agora xa me emociono tamén un pouco e bueno, sí, é emocionante e a verdad un honor, un orgullo poder disputar este primeiro memorial en nombre de Alejandro Gómez desta proba tan importante como é os 10.000 metros do fondo, non, no atletismo. E dime. Sí, logo teremos oportunidade ademais de falar ca súa muller que, bueno, que virá por aquí, ca que teremos oportunidade de entrevistar e poder falar un poquinho con ela. Non quero deixar de pasar a oportunidade, falabas do Concello, falabas dos moitísimos colaboradores que vemos hoxe aquí na pista, que supoño que miran de parte deles serán do voso clube. Quería centrarme un poquinho do voso clube, un clube con moitos anos, con moita historia. Contanos un poquinho, ti como presidente, cales son os obxectivos, cales son esas aspiracións do Club Atletismo Noia, despois desta situación pandémica que tivemos, nada doada de xestionar, imaginamos, pero contanos como sai o clube, como aborda este 2021 e sobre todo os seguintes anos. Bueno, pois mira, a verdade é que retomamos os adestramentos con certa preocupación, bueno, realmente con moita preocupación. Eu realmente, cando empezamos no verán a adestrar, era bastante reacio a iniciar os adestramentos porque vía realmente que tiñamos unha problemática seria, grave, ante nós e todos estábamos un pouco perdidos en como asumir realmente as responsabilidades para poder afrontar ese inicio de actividade. Pero fomos dando conta de que realmente cumplindo con todas as obrigas que nos mandaban desde, digamos que dende o sector médico, dende o sector sanitario, veíamos que os rapaces tamén aportaban ese respeto hacia o problema que tiñamos, eles cumplían ca normativa que había que cumplir e realmente pois foi sencillo e sorprendente como os rapaces responderon ante esa adversidade e pudemos sacar moi ben adiante todos os adestramentos e aí estamos, non? Pois pudemos empezar tamén a organizar controles e seguimos adestrando con bastante normalidade, estamos aquí na instalación, ao aire libre, facendo todo, pero cos rapaces moi implicados e iso realmente nos subeu a moral e eu realmente reconozco que estaba moi preocupado e que estaba certamente con certa ansiedade no momento e creo que foron realmente os rapaces os que me axudaron a loitar e a ir para adiante e a ver que realmente, bueno, pues canta a situación pudemos facer as cousas con rigor e aí estamos, sí, e ben, sí, e o clube, bueno, pois o clube nós temos asumido que somos un clube de base. Dende a súa fundación no ano 85, pois o clube funcionou así, tuvo os seus grandes éxitos en aquela época nos anos 80, se mantiveron en outro nivel nos anos 90 e no 2000, seguimos traballando a tope, tuvemos a figura, digamos, que de Tarik Novales, que non deixou de ser tamén un atleta en formación mentras estuvo no clube e que por suerte chegou a estar en donde está en estes momentos e para nós é un orgullo que dende a súa fundación ata a actualidade, que estamos falando xa do siglo XXI e do ano 2021, pois que o Club Atletismo Noia este así e este apostando fuerte pois polo atletismo e porque se fagan cousas para que o atletismo galego este aí. E creo que é fundamental, creo que todos deberíamos pensar en que temos que aportar para que o atletismo galego medre e se manteña e siga estando a nivel que está. Penso que é fundamental. Temos unha base increíble en todas as partes, digamos, zonas de Galicia e creo que temos que loitar porque eso suba, se manteña e hai grandes adestradores en Galicia e penso que eso é un valor que temos que pujar por el e temos que facernos fuertes e sentirnos orgullosos de todo o que traballamos aquí en Galicia desde todos os estamentos. Temos unha base moi importante, temos un deporte escolar que agora parece que vai a volver a funcionar e penso que por aí é por onde temos que seguir traballando e a línea a seguir, non? Penso. Bueno, Luis, pues moitísimas gracias e parabéns tanto por este campeonato como por esa trayectoria do vosso clube. Parabéns de verdade. Moitas gracias.
Bueno, pues estas foron as palabras de Luisa Martín, o presidente do Club Atletismo Noia, un dos persoas importantes deste proxecto que se formou aquí, como moi ben decía, na época dos anos 80, que pouquiño a pouquiño, con traballo ben feito, pasiño a pasiño, pois fixo posible consolidar non só un club, senón un tecido atlético importante que fai que, que por exemplo, hoxe estemos aquí nestas pistas sintéticas desenvolvendo nada menos que este primeiro memorial Alejandro Gómez. Bueno, pois seguimos aí con esa carreira dos 10.000, 14 voltas para o remate. Veamos aí ese marcador de concursos, que en este caso está habilitado para marcador de pista, onde fai un entre Francisco Javier Maseda estaba, o deixábamos aí encabezando esta carreira. Ahora está na segunda posición. Vamos a ver de quen se trata. Creemos que boleta do Burgas Ourense, Feliciano García. Por ese cor na camiseta laranxa apostaríamos por o Clube do Burgas. En calquera caso imos a ver o seu dorsal cando podamos ter unha toma máis nítida do mesmo. Lembramos que estamos na Serie C. Destos 10.000. E efectivamente o dorsal 8, así é, Feliciano García do Burgas Ourense, quen encabeza nestes intres estos 10.000 metros, seguido na segunda posición, separado en apenas uns metros por Francisco Javier Maseda do Marineda. En 17.03.89 para Feliciano, e 17.21.81 para o atleta do Marineda, Francisco Javier Maseda. Tamén de maneira paralela, lembramos que estamos presenciando as probas de control, de onde hoxe poderemos ver a participación de atletas que tomarán parte nos concursos de longitude, xavelina e de triplo. Fantásticas as vistas que nos obsequia esta instalación. A verdade é que colgamos, se tedes oportunidade de botarlle unha ollada, sobre todo para os que non coñezades esta contorna. Entrade no Facebook da Federación Galega de Atletismo, colgamos fai uns minutos un vídeo da contorna que está aquí a carón desta instalación atlética. E bueno, é un sitio verdadeiramente fermosísimo, rodeado de vegetación, con esa ría de Noia que sempre está presente tanto na vila como na propia esencia, non, deste concello mariñeiro, deste concello que hoxe está aquí pois albergando esta importante edición correspondente ao Campeonato de Galicia de 10.000, así como tamén o de 5.000 para as categorías sub-18 e sub-20. Quedaría comezo ás 10 horas con esta carreira dos 10.000, esta Serie C. Quedará paso en torno ás 10 horas e 40 minutos ca final B destos tamén 10.000 metros. Sobre as 11:20 máis ou menos, calculando, dará saída a serie importante na que estarán os atletas con mellor rexistro dos acreditados neste campeonato. Sobre as 12 horas comezará a carreira, única carreira dos 10.000 na categoría femenina. Xa ás 12:55 comezará tamén
as carreiras dos 5.000 para os atletas da categoría sub-18 e sub-20. En concreto, ahora as 12:55 será a categoría masculina que tome a saída para rematar en torno ás 13h20 con esa tamén carreira femenina sub-18 sub-20 correspondente aos 5.000. Indudablemente, hai ausencias importantes neste campeonato e é que estamos xa nunhas datas do calendario no que comezan poquinho a poquinho xa a organizarse probas na mesma fin de semana, coincidindo nas datas, pois probas de calendario autonómico e probas de calendario nacional. Con respecto a elo, pois moitos dos, digamos, a priori atletas que poderían estar aquí hoxe tomando parte neste campeonato de Galicia se atopan nos seus compromisos ligueiros na defensa dos intereses dos seus respectivos clubes e que, como todos ben sabedes, comeza esta fin de semana o Campeonato Nacional de Liga de Clubs, na que temos representantes galegos, en concreto na División de Honra. Temos na categoría femenina o Ría Ferrol, na categoría masculina a Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Na categoría femenina, esa dando paso á primeira división, contaremos ca presencia na categoría masculina do atletismo femenino Celta e na categoría femenina da Sociedade Gimnástica de Pontevedra e do atletismo femenino Celta. Na categoría masculina, o Real Club Celta, quen toma parte tanto na categoría dos homes como das mulleres, e isto fai indudablemente que, pues que moitos que a priori poderían estar hoxe aquí tomando parte se atopen, insisto, nesos compromisos ligueiros que arrincan este fin de semana con esa primeira xornada. Vemos aí o 10.000, continuamos observando as evolucións destos atletas participantes, vemos xa como poquinho a poquinho comenzan xa a producirse esos doblaxes. E nesos primeiros postos continúa ao fronte da carreira Feliciano García Samamedo Burgas Ourense, seguido polo atleta coruñés o Marineda Atlético Francisco Javier Maseda Carballo. 9 voltas para o remate, 3.600 metros. Nun día no que, como dicíamos, pues o tempo está acompañando. A temperatura é, a verdade, que elevada para a hora que é, e o único cicais ao mellor esa pequena humidade que temos no ambiente que agardemos que non afecte de maneira excesiva aos atletas participantes. Falaremos tamén con eles unha vez que vayan rematando as súas distintas carreiras para cursar a súa opinión e saber de primeira man, pues cales foron esas sensacións que experimentaron no día de hoxe, vai no tartán, onde tamén insistimos que estamos desenvolvendo os concursos de lonxitude xabalina e de triplo, todos eles pertencentes á xornada de control que paralelamente a este campeonato de Galicia se está desenvolvendo. Na lonxitude falábamos antes de que está, digamos, dentro das 10 horas disputándose, en ela toman os atletas Nuno Castro do Millarrayo, Mateo Dagnac do Millarrayo e Jorge García tamén do Millarrayo,
por parte do Clube Atlético Silva están saltando Antón Raña e Pablo Ferreiro, así como os tamén atletas do Clube Atletismo Millarrallo, Lucas Francos, Nadir Moreira e David Moreno. Indudablemente continuamos con esos niveles de restriccións en canto ao acceso da xente á instalación, e onde, por suposto, se sigue velando de maneira meticulosa polo cumprimento de todas aquelas normativas sanitarias en canto ao espaciamento, en canto ao aforo, en canto ao control de acceso de todas cantas persoas están na instalación, nunha situación na que afortunadamente parece que cada vez está máis controlada grazas a ese avance das vacinas, que fai que cada vez sexan máis os galegos e galegas que se atopan vacinados, e onde lóxicamente isto está permitindo que cada vez as medidas de restricción sexan máis laxas, e onde, pois, indudablemente todos desexamos, e así o queremos, que dentro de moi pouquiño as bancadas de todos os recintos deportivos volvan a ter ese rebulir importante de xente animando, de xente barrando, de xente, pois aportando ese calor, non? Que en calquera competición, pois indudablemente é un factor moi importante, ese alento do público que fai que cando estás nese período onde as pernas apenas poden seguir avanzando, pois o sentir ese alento dos teus, pois é, dende logo, un elemento engadido moi importante, e onde desexamos que dentro de moi pouquiño xa pois podamos de novo, se non de unha maneira como se facía antes, si o máis parecido, poder disfrutar destes momentos atléticos que polo menos a través do streaming estamos intentando facervos chegar aos vosos domicilios. Bueno, vemos aí no fondo da pista anexa ese campo de fútbol herba artificial, e que estamos, por decirlo de alguma maneira, no corazón deportivo do concello, onde pois un espazo determinado concreto pois se xunta a estas pistas de atletismo, campo de fútbol e tamén a, pois ese campo de herba artificial. Falábamos antes tamén con xente de aquí, de Noia, que nos falaba que, pois que indudablemente un dos proxectos importantes por lo que se leva loitando moitísimo tempo aquí en Noia é por intentar pois facer unha zona de lanzamentos non neste estadio, senón xusto a carón del, e que, según nos comentaban, hai unha zona de espazo que en teoría se podería aproveitar, se podería acondicionar pois para albergar aí os lanzamentos, canto menos de peso
e de martelo, así como tamén o de disco. É un dos proxectos que está aí no aire e que, bueno, vamos a ver si se pode algún día, algún momento materializar. Sería dende logo importantísimo para o sector dos lanzamentos o de poder contar aquí en Noia cunha zona específica sin ter que depender, pois bueno, da herba central, do campo de fútbol, na que todos sabedes, bueno, pois sempre a problemática que existe, sobre todo cando teñen que cohabitar dous deportes, en este caso como é o fútbol ou o atletismo, e que, bueno, neste caso se solventaría desa maneira, non? Tan eficaz ca construción a carón daqui destas pistas, pois de esa zona de lanzamentos que poidera permitir aos lanzadores dispor do mesmo, pois en calquera momento da tempada. Sería dende logo un logro importante, un logro polo que están intentando luitar dende aquí, dende Noia, os integrantes pois do Club Atletismo, en o que, bueno, pois ogallá poidan conseguir. Bueno, falábamos dese primeiro memorial Alejandro Gómez, pero tampouco nos queremos esquecer de que no día de hoxe se fará bueno, un homenaxe a unha persoa moi querida aquí no Concello de Noia que, bueno, finaría recentemente. Ele é Polo Rei, que, bueno, por decirlo de alguma maneira, era o alma mater do atletismo daqui na vila de Noia, unha persoa que impulsou moitísimo tanto a carreira pedestre que se celebra todos os anos, unha carreira xa asentada e clásica no calendario autonómico, como todo o tecido atlético que, bueno, pues que Noia amosa nestes intres, en o que, pois, Hipólito Rei, de todos coñecido polo sobrenome de Polo, pois, insistimos, foi un dos artífices de todo elo, non? Oxe, se lle fará entrega dunha placa conmemorativa aos seus familiares en recoñecemento de todo ese labor. Bueno, veamos aí ao fondo, precisamente, vos falaba antes de esa zona de lanzamentos. Vemos aí ese campo de fútbol que está aí en desuso, que, bueno, nos comentaban antes que ben pudera ser esa zona habilitada para os concursos de lanzamentos. A verdade é que isto, ao redor das pistas, ten un espazo natural fermosísimo, ten unha contorna espectacular, indudablemente sempre partindo do respeto a esa contorna natural, a esa lei de costas, porque lembramos que estamos moi preto da zona da ría. Bueno, se podería perfectamente artellar ese espazo de lanzamentos que, desde logo, sería importantísimo para o atletismo de aquí o Concello de Noia. Continúa Feliciano García San Mamés, do Burgas Ourense. Esa primeira posición. Aí vemos ese ese toque de campá.
Últimos 400 metros xa para este atleta do clube Burgas Ourense, que está aquí tomando parte nesta final CE correspondente ao Campeonato de Galicia de 10.000 metros, e que está xa prácticamente completando os últimos 200 metros desta pista municipal de San Lázaro, pista de 6 rúas, que hoxe acolle aquí este Campeonato de Galicia. Bueno, pues últimos 100 metros para o atleta ourensá Feliciano García San Mamet. Que nestes intres chega a liña de meta. Aí o temos, e onde detrás de él non tardará en facer acto de presencia Francisco Javier Maseda, e o temos do Marineda, chega na segunda posición. Francisco José, que viña na procura de mellorar esos 17, 12... Perdón, que viña ca marca acreditada de 17, 12, 81. Non tiña marca acreditada, polo menos na folla de inscripción dos 10.000. Entón haberá que ver cales son esos tempos oficiais. E sobre todo haberá que ver bueno, a evolución das seguintes carreiras, das seguintes probas, das series B e C, para facernos unha idea de, bueno, cales son esos resultados oficiais xa deste Campeonato de Galicia de 10.000, que indudablemente se disputarán na serie A, na serie boa, na que tomarán parte os mellores especialistas que están hoxe aquí competindo nesta pista municipal de San Lázaro, pertencente ao Concello de Noia. Última volta tamén para Arturo Mata do Club Atletismo Santiago, e o vemos completando os últimos 400 metros. Vemos entrar a Kevin de arriba, vai. Aí está o atleta locense Kevin de arriba, dorsal 19. Kevin que viña con un crono nos 3.000 de 10.02.4. E que ata de Lugo se desplazaron atletas para tomar hoxe parte aquí neste campeonato. Outros dos atletas que vemos entrar, Juan Sicilia Barci, atleta independiente. Bueno, pues decía que veñen de moitos recunchos da nosa comunidade, dende Narón, dende Lugo, dende Ourense, dende Vigo, clubes como o Burgas, o Lucus, o Club Atletismo Santiago, por suposto o local, o Club Atletismo Noia, o Burgas Ourense, o Marineda, Sociedade Gimnástica, Clube Deportivo La Purísima, Atletismo Ría de Arousa, tamén veñen atletas do ABA, da Sociedade Atlética do Trega, do Maderas Barcias Lourenza, do Rías Baixas, e, bueno, un sinfín de clubes que malia que, como dicíamos, os especialistas a priori máis importantes están hoxe atendendo os seus compromisos correspondentes ao Campeonato Nacional de Clubs que comeza esta fin de semana. Non por elo, bueno, pois fai que ni moito menos decrezca a emoción deste campeonato, onde poderemos ver pois en torno a esas 11 horas e 20 minutos a saída desa finala na que estarán tomando parte os atletas con mellor rexistro dos participantes, e onde indudablemente, pois bueno, aí veremos sen lugar a dúbidas como se
derimen esos postos de podio deste 10.000 metros. Bueno, pois seguimos aí avanzando no campeonato. Entraron xa todos os atletas participantes desta primeira carreira correspondente aos 10.000 metros, en concreto a categoría C, serie C, e en apenas uns minutos veremos como saen tamén os integrantes da categoría B. Aí temos esa composición sobreimpresionado da final B, donde toman parte Alejandro Montero, Martín Rodríguez, Santiago García, Álvaro Presedo, Ángel Rábade, José Carlos Ferreira e Pablo Prada Hernández. Pues tamén as categorías, hai indudablemente atletas de varias categorías misturadas. Haberá tamén que ter en conta, lógicamente, esas categorías para determinar as posicións. E onde, bueno, pues vemos que está prácticamente xa todo preparado para comezar esta final B. Vemos os atletas xa na pista, saindo da zona de cámara de chamadas, e que nada menos que 25 voltas por diante. Estos atletas que tamén de parte deles, bueno, son atletas que simultanean as carreiras de ruta, as carreiras incluso de campo a través. Moitos deles incluso, bueno, pois son asiduos corredores en edicións de ruta. Indudablemente a distancia é a mesma, as sensacións son distintas. Neste caso, bueno, é un entorno moito máis estable, moito máis para ir na procura de algunha marca, de algún rexistro. Indudablemente nas competicións que se fan de ruta, pois as percepcións son completamente distintas, e aí xa, bueno, pois hai xente que indudablemente lles gusta máis competir en 10.000 metros en ruta, outros prefiren pista. Aí xa indudablemente hai diversidade de pareceres, de opinións, pero en calquera caso hoxe o que toca é pista,
dar 25 voltas a esta instalación, a esta pista municipal de San Lázaro, onde vimos a ver lo que son capaces de facer estos 8 atletas que xa se atopan na zona de saída agardando as instruccións do xuiz árbitro, do xuiz da proba. Observamos tamén como as medidas de seguridade en todo momento están sendo seguidas a raxatabla. Bueno, aí vemos a os atletas participantes, vemos co dorsal número 21 Ángel Raba de Ledo do Lucas Caixa Rural, co dorsal número 27 Álvaro Presedo do Marineda Atlético, co dorsal número 7 Santiago García do Burgos Ourense, co dorsal número 17 Martín Rodríguez do Lugo Running Club, co dorsal 55 Alejandro Montero do Clube Deportivo La Purísima. Alex Montero e outros atletas importantes, o noso atleta internacional para internacional que está aquí hoxe tomando parte. Atleta que ten internacionalidade en encontros, incluso de rango paramundial. Participou ca selección española en encontros para internacionales, unha atleta moi importante que, seguramente este hoxe aquí, Alex Montero, na procura de un bo rexistro co cal abordar citas internacionais. É un atleta moi activo a nivel de redes sociales, sempre publicando os seus adestramentos de maneira moi, como decíamos, con moita ilusión, con moita actividade, e probablemente un atleta que, tenemos que vigilar hoxe a ver do que é capaz de facer nestos 10.000 metros, pero en calquera caso destacamos a presenza de Alex Montero hoxe aquí neste Campeonato de Galicia. Bueno, xa nestos primeiros compases, Álvaro Presedo do Marineda, seguido por Martín Rodríguez do Lugo Running Club. Parece que son os que botan as súas costas ao ritmo da carreira, e onde agora é precisamente o atleta lucense do Lugo Running, Martín Rodríguez, quen pasa ao coruñés e imprime un, si cabe, maior ritmo a esta proba que vai ainda polos seus primeiros metros, onde lógicamente é moi importante a dosificación do tempo, de ir marcando en cada volta esos tempos de paso que todos os atletas máis ou menos teñen bastante xa axustados, e que o fermoso desta distancia, o fermoso deste campeonato é precisamente que cada un dos participantes compite consigo mesmo. Indudablemente todos queren estar na clasificación xeral o máis arriba posible, pero o que verdadeiramente importa é o de mellorar os seus rexistros persoais,
E unha das diferencias máis importantes que existe cas probas de ruta aquí sobre o sintético, sobre o tartán, o rexistro é o que é, non hai ninguna circunstancia que poida variar entre unha carreira e outra. A pista é a mesma, a distancia é a mesma, non así como, por exemplo, nas probas de ruta onde, bueno, pois un trazado, unha curva ou unha pequena pendente, pois probablemente influe a hora de bueno, de esas marcas de unha carreira a outra. Na proba de pista, pois a marca é a que é, sempre a instalación é a mesma, indudablemente, non? O cal, pois, é un aliciente importante para os atletas que compiten, bueno, pois, consigo mesmo. Levan un tempo de paso para conseguir determinada marca. Vemos aí como de maneira máis ou menos espaciada van controlando os tempos de paso para intentar, bueno, pois unha carreira planificada, intentar cada un acadar os seus obxectivos. Neste caso, o atleta do Lugo Running, Martín Rodríguez, seguido do atleta coruñés do Marineda Álvaro Presedo, quenes van ao fronte desta carreira, abrindo este grupo de corredores dos 10.000 metros. Récord absoluto desta proba dos 10.000 está precisamente en posesión de Alejandro Gómez con 27:39:38, registro efectuado en Oslo no ano 1993. Na categoría sub-23, precisamente este mesmo atleta, Alejandro Gómez, que faría en Bruselas no ano 1989 un crono de 27:54:13. En a categoría sub-20 é Pedro Nimo, que dende o ano 1999 Baracaldo ostente esta plusmarca galega con 29:27:25. Bueno, pois agora o atleta do Marineda, Álvaro Presedo, que está diante do atleta do Lugo Running, a Martín Rodríguez. Martín Rodríguez, que ven con un crono nos 3.000 de 9:39:7. Polos 16:79 nos 5.000 que acredita o atleta do Marineda Álvaro Presedo. Continúa unha mañá fantástica para esta importante cita. Vemos ademais como incluso parece que o ceo, bueno, pois está
cuberto con nubes, o cal fai que, bueno, que o sol non este pegando con forza, o cal indudablemente unha boa nova para os atletas que están tomando parte nos 10.000, e onde a temperatura podemos decir nestes xintes que é óptima. Apenas vemos como o vento bons rexistros que poidan satisfacer os intereses persoais de todos os que están aquí competindo. Sigue aí ese traballo de cooperación entre o lucense e o coruñés. Debemos a Martín Rodríguez observando o seu reloxo cada pouco tempo para comprobar eses tempos de paso. La procura indudablemente de, bueno, pues dun bo rexistro para él, e que vamos a ver se é capaz de acadar no día de hoxe. Pois continúa todo igual nesta carrera dos 10.000 a falta de 16 voltas, onde parece que o atleta coruñés do Marineda Álvaro Presedo acada uns metros de ventaxa en relación ao atleta do Lugo Running Martín Rodríguez, no que parece que poida ser, bueno, pois ese momento no que decide marcharse só e ir a por esta carreira. Vaya que vamos a ver, porque indudablemente son 10.000 metros, temos todavía moito por diante, un poquinho menos da mitade, pero en calquera caso todavía moitos kilómetros. Pero vemos ao coruñés bastante ben. A falta, como dicíamos, de 15 voltas.
14 voltas, todo igual, estos 10.000. Continúa ao fronte da carreira o atleta do Marineda Álvaro Presedo, xa con unha ventaxa clara sobre o seu inmediato perseguidor Martín Rodríguez do Lugo Running. Aí está Alex Montero, o noso atleta para internacional, sendo dobrado polo coruñés. Vemos tamén moi ben a Alex, haberá que ver, como dicíamos antes, cal é o seu rexistro. A pista tamén comeza a estar cada vez máis seca. Víamos aí ao comezo da xornada como, bueno, estaba completamente mollada polas choivas que caerían nas últimas horas, pero vemos como co paso do tempo, poquinho a poquinho, xa se vai secando, o cal tamén probablemente vai a facilitar o desenvolvemento tanto destas carreiras como das seguintes. Unha mañá fantástica para participar nestas distancias de fondo, sin apenas vento, ca humidade controlada e sobre todo con esas nubes que están impedindo que o sol, bueno, pois pegue de maneira directa onde os atletas pois están polo menos a nivel climatolóxico contando cas bueno, cas socios millores posibles. Bueno, pues seguimos falando por aquí ca xente que se está chegando a estes micros e temos a unha persoa destacada aquí bueno, pues na zona de Noia, ela tamén de todos coñecido, ela é Teresa Castro, é membro da Xunta Directiva da Federación Galega de Atletismo e atleta máster, e bueno, tamén colaboradora e impulsora na medida das súas posibilidades, Teresa, daqui do atletismo local, non? Antes falábamos co presidente do Club Atletismo Noia, nos falaba un poquinho, bueno, pues de toda a cantidad de voluntarios e de xente que está involucrado neste proxecto atlético de aquí de Noia. Importante a presencia, sobre todo a colaboración do Concello, pero sobre todo de todos os atletas e de todos cantos voluntarios fan posible o tecido atlético aquí, verdad?
Sí, bueno, a moitos niveles a veces non eres consciente da maravilla que é ter tanta xente implicada e tanta xente que se fai ver e que normaliza a actividade atlética. Eu que vivín en outras zonas de Galiza e que a veces te moves por aí, ves a afición que hai aquí desde fai tantos anos impulsada por xente como Polo, que hoxe falaremos un poquinho del, e realmente é moi emocionante volver aquí, ver esta pista que cando empezamos en isto era algo impensable, ter unha pista como esta, ter tanta xente con tanto nivel aquí correndo, bueno, é un día moi emocionante para min e para a xente que somos un pouco máis maiores e que levamos tempo en isto do atletismo. Efectivamente, a eso quería chegar, non? Sempre, indudablemente, o traballo de todos os colaboradores, todos cantos participan de maneira directa ou indirecta, pois, bueno, xa non neste campeonato, senón de todo o tecido atlético a nivel xeral importantísima, pero hai persoas especiales, verdad, Teresa? Contanos un poquinho, porque hoxe, ademais, é un día moi emotivo, supoño que para ti e para todos os amantes do atletismo aquí en Noia. Claro que sí, é un día moi emotivo porque, mira, hoxe temos aquí grandes atletas, temos grandes entrenadores, temos xente con marcas moi importantes, pero, desde logo, hai outra xente que transmite outro tipo de valores, que transmite non só as súas marcas, sino a súa entrega, estimular que isto é un deporte de competición, pero un deporte de competición sana, donde o que intentamos, sobre todo, é millorarnos nos mesmos, donde estamos dispostos a veces a botar unha man a outros. Entonces, hoxe que vamos a... Bueno, evidentemente é o Memorial Alejandro Gómez e eu non quero sacarlle protagonismo a un atleta tan destacado, con unhas marcas e unha traxectoria tan marcada como pode ser Alejandro Gómez, pero para min é especialmente emotivo a pequena homenaxe que a Federación intenta facer de outro tipo de valores que tamén son parte do atletismo, non só as marcas son importantes, senón os valores que se transmiten, que eu creo que é importantísimo destacalas e moito máis en momentos difíciles como estes. Polo Rei, bueno, Hipólito Rei Abeijón, Polo para moitos de nós, foi ese estímulo que necesitamos para empezar, ese ánimo, esa palabra sempre certera, ese ensinarnos o que isto significaba. Entonces, bueno, especialmente emotivo para min hoxe que se lle dé unha pequena homenaxe, un pequeno recordo a tanto que el nos dou a moitos e a moitas de nós. Así vai ser, aproveitamos que estás aquí un poquinho tamén para que nos contes a nivel persoal. Bueno, tires unha atleta máster, eres unha atleta que incluso ten importantes premios a nivel internacional, a nivel nacional. Contanos un poquinho a nivel persoal como te atopas, cales son as túas aspiracións tamén para este ano que está sendo bastante complicado. Contanos un poquinho, Teresa. Pois mira, falábamos agora me encontrei con atletas máster que evidentemente despois de ver que hai aquí, bueno, a mí me encanta esta pista e ver que veñen a correr o 10.000 me sentía un pouco con envexa, non, de calzarme as zapas e salir aí e comentábamos, bueno, o afortunadas que somos poder estar hoxe aquí, o afortunadas que son poder competir hoxe aquí, porque a verdade é que foi un ano moi difícil a moitos niveles que a veces non somos conscientes. Eu son sanitaria, bueno, son médica e foi un ano moi complicado, incluso pensei en que non iba a poder volver a recuperar o nivel de entrenamento que tiña, porque, bueno, moitas cousas influen, o estrés psicolóxico, o cansancio físico, a mala alimentación cando hai outras cousas que son primordiales ante eso, pero, bueno, si vamos pouquiño a pouco volvendo, si non a normalidade, si a poder activarnos, eu creo que é fundamental volver a intentalo. E, sobre todo, porque temos unha epidemia por un virus que é moi importante, pero estes días só falábamos, temos unha epidemia de sedentarismo que tamén é moi grave a nivel de saúde. Temos a nivel infanto-xuvenil, os nenos e as nenas están moi parados e notas esa falta de actividade física, non só en empeoramento de parámetros físicos, sino incluso psicolóxicos. Eles, polas súas características, pola súa enerxía, necesitan volver á actividade, necesitan volver á competición, e entonces é moi positivo o esforzo que está facendo a Federación, e desde aquí
todo o meu respeto a esas personas que estades dando o callo de forma moi importante para que se poda volver a actividade física, para que se poda volver a competición, e iso é o máis importante. Os máster tamén, pero bueno, no meu caso, desde logo, pasa a un segundo plano frente a oportunidade que foi ver que hai cousas moi importantes e moitos sitios onde podes traballar, inda que non sea exactamente competindo en este momento. Moi ben, Teresa, pois de verdade, moitísimas gracias polas túas palabras, e agora toca, bueno, disfrutar un poquinho desta xornada que agardemos que sexa, bueno, pois todo festiva bueno, e que poida rendir tributo tanto a Alejandro, por suposto, como a Polo Rei. Moitísimas gracias e a disfrutar da xornada. Grazas a ti polo teu traballo. Bueno, pois estas eran as palabras de Teresa Castro, membro da Xunta Directiva da Federación Galega de Atletismo, bueno, tamén alma mater daqui do atletismo na zona de Noia, e, bueno, nos falaba así un pouco precisamente do que para ela representa este campeonato, do que para ela foi esa persoa que vai estar homenaxeada aquí, que non é outro que Polo Rei. E bueno, falaremos tamén máis adiante con máis persoas que poidan achegarse ata estos micros, e mentras tanto seguimos presenciando este campeonato de Galicia de 10.000 metros, donde vemos aí nesa primeira posición, continuamos con esa primeira posición, queremos decir, segue o atleta do Marineda, Álvaro Presedo ao fronte. Vamos a ver cantas son as voltas que lle faltan, pero que todo parece indicar que vai dunha maneira clara e ventaxada, consolidando esa primeira posición, e onde tan só falta poder terminar o posto que vai a conseguir o coruñés ao remate da carreira.
Bueno, pois seguimos falando un poquinho con todos aqueles convidados que se chegan por estes micrófonos e temos a, bueno, pois temos a Paula Hernández. Paula Hernández, como todos ben sabedes, aparte de ser unha excepcional atleta, bueno, pois foi a muller de Alejandro Gómez, que precisamente hoxe neste Campeonato de Galicia pois bueno, comeza ese memorial que hoxe, insistimos, é a súa primeira edición. Antes de nada, Paula, bos días e contanos un poquinho como te atopas. Buenos días, pues nada, tirando, que no queda de otra. O sea, esto es, hay que ir progresando y no quedarte estancada. O sea, las cosas surgen y cuanto antes afrontes, antes sales adelante. Y nada, aquí estamos. Bueno, supoño que non é fácil bueno, xestionar un poquinho que che toca, non? O gran legado de Alejandro, supoño que son moitísimas as mostras de cariño, as mostras de bueno, pues de lembranza por parte de organizadores, por parte de carreiras. Fai pouquiño sabíamos de, bueno, dese homenaxe que lle fixeron no País Vasco, bueno, era moi querido ali. Contanos un poquinho como se leva eso, supoño que moi abrumada, non, por momentos. Sí, a ver, Alejandro era muy querido en todos lados. La verdad que con la gente, pues muy bien, se está portando muy bien. Gratitud, de todo. O sea, Alejandro era lo que era. Y la gran persona que era, pues en ese aspecto, pues se ve reflejada en la gente. Y nada, pues tenemos que hacer pues acto de presencia y a cumplir. Ti tamén fuches unha atleta importante. Contanos un poquinho nestos últimos lustros a túa apreciación, se aprecias algún cambio importante a nivel de como cando ti competías, e, bueno, se ves que hai algún cambio importante en canto a marcas, en canto a melloras. Contanos un poquinho como ves o atletismo do día de hoxe en relación ao que ti tiveches que vivir. Pues relativamente estoy desconectada, pero total, una vez que planté zapatillas y reloj, o sea, desconecté hasta que, bueno, que empecé a correr con los perros con Alejandro. Contanos un poquinho esa experiencia de correr con cans, que hai moita xente que nos fala, nos pregunta se a Federación Galega ten algo que ver con eso, se non ten que ver. Contanos un poquinho como esa experiencia. Nosotros tenemos, o sea, una federación propia, que es la Federación Gallega de Deportes de Invierno, pertenecemos a ella, y nada, yo en mi caso pues se hacía canicross y bayoring. Y canicross tuve que apartarlo un poco por una fractura que tuve en el peroné, bueno, doble fractura, pero corriendo sola, no con el perro. Entonces, pues nada, como correr no podía, pues también me daba como un poco de miedo por el impacto. Entonces, pues me pasé a la bici. Y ahora las últimas pruebas en las que estoy participando es en bicicleta. Y nada, y la experiencia es unión, es todo. Los perros es todo. Sí, porque supoño que ese vínculo que tedes cos animais é moi especial, non? Imagino, va moito máis alá, bueno, de que sexa unha mascota, non? Va moito máis alá que eso, me imagino. Sí, o sea, hay veces que solo una mirada ya... Alejandro, con el que corría, con Russell, recuerdo que era decir, en cuanto Russell ponga las orejas para atrás, o sea, agárrate porque este no para. Sí, entonces apretar dientes y seguirlo. O sea, se entendían a la perfección. O sea, era una pasada. Sí. Es maravillosa. Bueno, pues aí deixamos esa recomendación de Paula. Nada, moitísimas gracias por as túas palabras e, bueno, a disfrutar desta xornada de Campeonato de Galicia. Moitas gracias, Paula. Gracias a vosotros. Bueno, pues aquí estaba as palabras de Paula Hernández, viúva de Alejandro Gómez, que nos falaba un poquinho, pois, bueno, de ese legado de que ela pois ten que xestionar as mostras de cariño que nos comentaba que está recibindo por parte de moitísimas xente, moitísimas institucións, moitísimos organizadores. Bueno, tamén nos falaba de esa experiencia de competir con cans, e como todos ben sabedes, Alejandro era un gran amante destas disciplinas
nunca se retirou, si efectivamente el deixou de competir a nivel de probas atléticas, pero sempre, bueno, pues estaba no monte cos cas, participando, e a verdade é que bueno, pues aí nos recomendaba, non, que esas experiencias con os cans, e bueno, seguiremos falando tanto con Paula como co resto de todos os cantos se cheguen por aquí a estos micros, mentras vemos aí a Alex Montero, perdón, queremos decir, Alex Montero López, do Clube Deportivo La Purísima, un atleta para internacional, que a verdade que está facendo un fantástico 10.000 metros, e haberá que ver, haberá que seguir moi de preto cal es ese rexistro final de Alex. É un asiduo da selección española, tanto en campeonatos de pista como de cross, me parece, que en alguna ocasión tamén participaría ca selección de campo a través. E que hoxe está aquí na procura, como dicíamos, dun bo rexistro. Bueno, pues últimos 200 metros para Alex Montero. Bueno, pues sí está entrando en línea de meta o campeón de Europa de campo a través corto por equipos, Alex Montero. Habrá que agarrar ao tempo de Alex, que insistimos entre algúns dos títulos que posúe este atleta ourensá está o de ser campeón de Europa de campo a través Inas, e pertencente á Federación Española de Deportes para Persoas con Discapacidade Intelectual. Bueno, atención, porque está xa na pista os atletas que van a tomar parte na final A. E onde aquí xa empeza a ver unha proba onde seguramente saian os tres primeiros clasificados. Aí temos a sobreimpresión, os que toman parte: Nuno Felipe Ribeiro, Anxo Castro, José Manuel Corral, Josué Moreno, Antonio Tejido, Esteban Iglesia, Jorge Crespo e Simón González Río.
Esos son os integrantes desta carreira que vai a dar comezo dentro de apenas unhos intres. De distancia hay que intentar mantenerlo, ¿de acuerdo? Dentro de la medida de lo posible. Quedan muchos metros, si cogéis la referencia de un aleta de un compañero, intentar mantener un poco, ¿vale? ¿De acuerdo? Si adelantamos, intentar siempre utilizar una calle diferente por la que esté corriendo el rival, ¿de acuerdo? ¿Vale? No. Bueno, pues aí está a saída xa preparada para esta serie boa dos 10.000 metros, e aí arranca, pistoletazo de saída, todo marcha, 25 voltas por diante, e aquí xa comeza a ver xente importante como a de, por exemplo, o atleta Esteban Iglesia Vila do Lucus Caixa Rural, que quedaría de subcampeón galego na edición do ano 2019. Tamén temos a Kevin de Arriba, Jorge Crespo, outro dos que toman parte nesta carreira. Lembramos que campeón de España de media maratón no ano 2019. E tamén contamos con Iván Roade, quinto no cross Ciudad de Palencia Mariano Aro, e 12º no cross internacional Venta de Baños no ano 2019. Comentábamos antes que é frecuente destos atletas que tomen parte tanto nas probas de cross como nas probas de ruta, que, bueno, simultanean esa especialidade con as probas de pista. Como é o caso, pois, bueno, tanto de Iván Roade como de Jorge Crespo, especialistas todos eles en probas de ruta e cross. Pois é Antonio Teijido López do Baco Running Team, que vai na primeira posición, seguido de Esteban Iglesia Vila do Lucus Caixa Rural, o subcampeón galego da última edición dos 10.000 metros, que parte como un dos favoritos a priori neste campeonato. Ese grupo xa estirado completamente destos 10.000
toman parte 6 atletas. E onde, bueno, pois antes falábamos con algúns dos participantes, nos comentaban que hoxe facía un pouquiño de humidade aí abaixo nas pistas, e que doblemente eso, pois, bueno, fai que non competiran con esas óptimas condicións, ainda que insistimos en que agora creo que, bueno, que hai unha pequena brisa, o sol non está dando de plomo, senón que está coberto por nubes, o cal indudablemente facilita que os atletas poidan participar de maneira axeitada. Bueno, pois seguimos falando, seguimos entrevistando a todas cantas persoas se atopen por aquí polas pistas. Antes falábamos da importancia das institucións públicas no tocante á organización dese tipo de eventos, como é o caso daqui do Concello de Noia. Temos aquí a súa concellala de Deportes, Laura Salgado. Efectivamente, gracias, Laura. Laura, antes de nada, parabéns por o desenvolvemento deste campeonato. Moi importante ese tipo de actividades, recuperar poquinho a pouco a normalidade, verdad, Laura? Sí, a verdade é que é moi importante que vayamos xa empezando a facer algún tipo de proba, e é unha maravilla que daban tanta chuvia para hoxe, ao final xa vemos que está o tempo seco, e así podese disfrutar mellor da proba, e a verdade é que é unha pena non poder ter esta grada chea de xente animando os corredores, pero bueno, pouco a pouco. Esperemos que en breve podamos ter pois esa animación no campo e que podamos disfrutar pois de público, non? Noia é un concello con moitísimo tecido deportivo, e entre eles, por suposto, queremos destacar ao Club Atletismo Noia. Supoño que importantísimo ese traballo de todas as institucións, de todos os dinamizadores culturais, neste caso deportivos, tanto neste concello como en calquer concello, non, Laura? Pois sí, a ver, Noia é unha vila que aposta moito polo deporte, temos moitos clubs de moitas disciplinas totalmente diferentes, e dende o Concello, dende logo, vamos a seguir apoiando para que tanto xóvenes como non tan xóvenes pois continúen no deporte, porque o deporte é vida e a nosa vila está chea de grandes deportistas. É un placer. Moi ben, Laura, pois moitísimas gracias polas túas verbas, parabéns por este campeonato e sobre todo por este tecido deportivo tan brillante que tedes aquí no Concello. Parabéns. Gracias a vos. Ata logo. Bueno, pois estas serán as palabras da concellala de Deportes do Concello de Noia, que, ao igual que moitos concellos da nosa comunidade, están apostando de maneira moi directa, de maneira moi activa, tanto polo deporte como por calquera outra actividade deportiva, na que indudablemente o peso, a importancia das institucións públicas é fundamental. Pois no de 1000 metros continuamos con ese grupo de 6 atletas, onde continúa nesa primeira posición Antonio Teijido López do Baco Running Team, onde de maneira moi preta el se atopa o atleta Lucas Caixa Rural Esteban Iglesia, un atleta moi importante que está aquí aspirando a mellorar ese subcampeonato que acadara no ano 2019, pero onde terá en fronte del a importantes
contrincáis. Vamos a ver, porque son moitas voltas todavía as que faltan por diante, todo pode suceder, todo pode pasar. Bueno, pues sigue, continúa todo igual. Esto se llevó a 10.000 metros. Simón Guzmán Río do Clube Ría de Foz, seguido de Esteban Iglesias Vila. Parece que son os que nestes intres tiran aí un pequeno pulo a carreira e consiguen arrincar unos metros de separación con respecto ao resto de aletas. Vamos a ver lo que son capaces de facer estos dos corredores, na que lembramos que Esteban Iglesia Vila é o actual subcampeón de Galicia desta mesma distancia do ano 2019. O ano pasado non se desenvolvería polas circunstancias de todos coñecidos. Vamos aí poquinho a poquinho.
Continúa todo igual nestos 10.000 metros, onde parece que xa se está avivando un buquiño máis ese ritmo. Vamos a ver as voltas que faltan nesta carreira, pois 14 voltas. Pouco máis da metade, onde continúa Simón González do Club de Atletismo Ría de Foz, seguido de Esteban Iglesias do Lucas Caixa Rural. Ao fronte desta serie dos 10.000 metros, que dará paso unha vez remate a mesma xa a categoría femenina en torno ás 12 horas, tamén unha vez remate a categoría femenina en torno ás 12:55 poderemos presenciar os 5.000 homes sub-18 e sub-20 para rematar en torno ás 13 horas e 20 minutos con esa carreira femenina sub-18 sub-20. Para tomar parte deste campeonato, bueno, lembramos que se admitiron as mellores marcas en 1 de xaneiro do ano 2020, tanto de 5.000 como de 3.000, en a que hubo un proceso de selección, a vida contada que bueno, non se podía, digamos, admitir a participación de máis de 8 atletas, de aí que o número máximo de participantes nesta carreira fuera de 8, e que as circunstancias sanitarias son as que, digamos, marcan e determinan, pois, bueno, esta nova realidade que temos todos que cumprir de seguir. Bueno, pois temos a outro invitado máis, Óscar Seoane, que, bueno, que se atopa xa nestes micros. Óscar Seoane, perdón, é membro da Comisión Delegada e adjunto ao sector de fondo da Federación Galega de Atletismo. Bueno, boas tardes xa, casi prácticamente, bos días, Óscar. Bueno, estamos vendo esa final, digamos, a final A, ou a serie A destos 10.000 metros que está encabezada nestes intres por Simón González. Vemos tamén na segunda posición a Esteban Iglesia, que é o subcampeón de Galicia da última edición, desenvolta no ano 2019, o vemos na segunda posición. Bueno, contanos un poquinho, Óscar, como estás vendo esta carreira, como estás vendo este campeonato a nivel xeral. Bueno, a verdade é que está sendo un campeonato bastante bonito, bastante lúcido, con moi bo tempo, boa temperatura. Eu ayer hasta pensei que iba a chover, pero bastante, pero bueno, atopámonos cun día estupendo para practicar a práctica deportiva do fondo aquí en Noia. Está sendo unha prova moi bonita, disputada. Vemos aí a Simón que está tirando, Esteban, para min favorito, polo menos nestes intres, pero vemos ahora mismo como Simón está, creo que apertando o ritmo, quedándose un pouco Esteban, e está sendo moi lúcida a carreira, a verdade. Pois sí, así estamos vendo aí nesa pantalla, bueno, pois como parece que hai ahora mesmo pois un man a man entre estos dos atletas, entre o atleta do Ría de Foz, entre o atleta lucense Esteban. E bueno, indudablemente un 10.000 a marca vale moito, pero hai que ter en conta outros factores. Vimos un ano complicado, vimos un ano onde a preparación e os adestramentos foron como foron, en algúns casos incluso inexistentes. Pero sí é certo que isto imaginamos que está condicionando moito a actual situación nestes intres, non, Óscar? Sí, aparte, ahora mismo, por exemplo, atopámonos ao chegar, vemos que fai hasta como algo de humidade. A temperatura creo que tamén pode chegar a pasar factura esta humidade que hai na carreira nunha prova como os 10.000 metros. A ver como se acontece ahora nestes, creo que se pasaron a metade, creo que pasamos 5.000, 6.000, creo que irán sobre 6.000, ahora mismo non sei concretamente, pero bueno, tamén está moi bonito a disputa entre o terceiro e o cuarto posto. Creo que vai un poquinho destacado o terceiro, que se acaba de despagar, pero tamén está moi disputado o terceiro e o cuarto posto. Pero bueno, vámonos a centrar un pouco ahora mismo aí
nestes dous grandes atletas como son Simón González e Esteban Iglesias, aquí, na prova do 10.000, na Serie A. Bueno, pues sigo vendo moi a Esteban como moi aí expectante, esperando, Simón totalmente botando esa carreira ao seu lombo, pa diante, a ver que nos espera nos metros finais. Falábamos antes de que un dos aspectos fermosos destas carreras de fondo, sobre todo nas que se fan en pista, é que, bueno, cada un marca os seus obxectivos, non? E en da que indudablemente todos queren estar nesos postos importantes en canto a clasificación xeral, o máis arriba posible, pois todos teñen perfectamente controlado cal é o seu tempo de paso e todos veñen a competir co seu tempo, ca súa marca, cos seus tempos de paso, como dicíamos. E é verdadeiramente o fermoso desta especialidade, non? É dicir, o feito de que todos poidan acadar marcas persoais gracias a, bueno, pues a ir vixiando, a ir controlando esos pasos. E é por eso por lo cal engancha moito esta proba, non, Óscar? Cada un atopa os seus límites, cada un atopa os seus obxectivos e non teñen que ser precisamente o de competir directamente cos contrincantes. Sí, moitas veces hai atletas que toman a proba do 10.000 de pista, como ben dixeches tú, saben os seus ritmos, é unha proba que ao non haber probas en ruta de 10 km, pois unha proba que se adapta a moitas circunstancias, de xente do running, de xente que practica atletismo, e que atopan no 10.000 pois unha saída, non? Para saber como están, para aflorar eses entrenamientos nas competicións. Bueno, é unha importante que hagan probas tamén de 10 km. Sí, digamos que precisamente o terceiro clasificado, Anxo Castro, da agrupación deportiva Cerne, vai no terceiro, creo que vai tamén destacado aí en zona de ninguén, vai tamén só neste sintes sin ningunha referencia, polo menos inmediata, e onde vemos como a ventaxa que ten tanto Simón como Esteban é bastante importante. Van a seu ritmo, a verdade é que vexo moi ben a Esteban controlando a Simón en todo momento, Simón facendo a súa carreira, Esteban, pois bueno, a roda de Simón, e bueno, creo que Esteban favorito a priori, non, Óscar? Bueno, según as marcas, que moitas veces non se reflexan na pista, pero según as marcas, a priori sí, Esteban é claro favorito. Non podemos descartar a Simón, e hai que valorar o seu esforzo, porque realmente está tirando toda a proba él, asumindo o liderazgo da proba, realmente eloxiable, digno de valorar, a actitude valente de Simón. E ahora mismo creo que nos atopamos, creo que a 8 voltas do final da proba. Bueno, vamos a ver ahora, ahora parece que Esteban vai incrementar o ritmo, vamos a ver como responde Simón. Vemos que vai seguir o seu ritmo, a ver ahora, sabemos como Esteban lle do reloxo para saber os seus pasos. Bueno, vemos que xa se marcha, o que esperábamos a que acontecese nesta proba, Claudio. Sí, efectivamente, vemos como máis creo que é unha actitude sensata por parte de Simón, el supoño que conocedor de cal é o ritmo que ten que seguir, supoño que estará seguindo esos tempos de paso marcados. Bueno, en este caso Esteban Iglesias pola súa contra, bueno, pois é sabedor de que xa estamos a menos de 7 voltas, que o seu ritmo indudablemente pois é outro, pois bueno, decidiu aí incrementar un pouco, pois efectivamente o ritmo, e vemos como parece que non está tendo a priori excesivos problemas en despegarse do atleta do Clube Atletismo Ría de Foz, de Simón González, que efectivamente coincido contigo, Óscar, en que levou a meirande parte do peso da proba, marcando o ritmo, facendo ese traballo de un pouco de desgaste, e que, bueno, pois haberá que ver o tempo que consigue facer Simón. El ten un tempo rexistrado de 31:13:42,
Esteban ten nos 3.823,83, a marca que ten acreditada para, bueno, para participar neste campeonato. Pero bueno, vemos efectivamente a Esteban moi ben nesta ademais xornada que está sendo, bueno, interesante. A vida conta tamén dese hándicap que temos de ter os especialistas participando nesa gran cita, Óscar, que é a Liga de Clubs, non? Sí, ahora mismo na Liga de Clubs que se disputa entre hoxe e mañán, a meirán de parte dos atletas importantes, podríamos decir, non? A palabra é importante, pois atópanse nese compromiso, ou outros pois teñen outros compromisos de cara a meirán de outra semana, non? Pero bueno, volvéndose un pouco a carreira, vexo Esteban que sigue tirando forte, pero tamén vexo un Simón que para nada se descompuso, vexo moi inteiro. Vexo correndo moi fluido, ben, os marcando o seu ritmo, como perfecto, vamos, para nada notou ese cambio descompoñéndose, botándose para atrás, nada, moi ben Simón, a mí é verdad que encantoume ahora a actitude de Simón nesta carreira. Sí, efectivamente, está sendo moi valente, ademais, como dicía, moi sensata, porque canto lle pasou Esteban, bueno, non fixo ademán, que é o que moitas veces instintivamente faz, non? É dicir, cambias o teu ritmo, intentas seguir a corda do que che adianta, pero el, sendo sabedor, me imagino, e consciente tamén do ritmo que ten que levar en todo momento, foi fiel ao mesmo, e aí está no seu ritmo, un pouco inferior a de Esteban. Pois sí, que 2 kilómetros é o que nos queda neste Sintre. Xa, bueno, a carreira creo que bastante, polo menos nas primeiras posicións, bastantes definidas. Hai que controlar ou haberá que esperar a ver o tempo de cada un dos participantes, pero bueno, ao final, indudablemente, o crono pon a cada atleta no seu sitio, vale que este ano, indudablemente, a vida conta das peculiaridades da tempada que levamos, pois moitas referencias que tiñamos de outros anos, bueno, non son de todo fiables, non? Pero bueno, aquí están os resultados, aquí está Esteban aí ao fronte da carreira de maneira clara, seguido por Simón. Creemos que a terceira posición aí non víamos moi ben quen era Anxo Castro, da agrupación deportiva Cerne. A verdade que estamos tendo sorte, non, co tempo, Óscar? Sí, a verdade é que o tempo que fai hoxe en Noia é precioso para botar unha carreira, non? Despois do que viñan dicindo que se entraba unha borrasca chamada Lola, ou se entraba outra borrasca, que agora con eses nomes todos que lle poñen, volvo a repetir, xa o dixo ao principio, pensaba que iba a chover, pensaba que iba a ser unha xornada dura, non? Con chuvia, aí, un desniva, pero vemos que fai sol, quizás a humidade do tempo nunha proba do 10.000 pode pasar factura, pero bueno, teñen aí o botellamento de auga, unha jornada preciosa para a práctica do noso deporte do atletismo. Tamén vemos os rapazas, aí saltando a longitude. A verdade é que moi ben, precioso o seu día. Imos aproveitar que temos aquí a Alex Montero, que acaba de salir da ducha, que é un dos atletas destacados que está aquí participando neste campeonato, que tomaría parte nos 10.000, ele é un atleta internacional. Bueno, Alex, antes víamos che un pouquiño cansado, comentabas que a carreira fora difícil. Contanos un pouquiño as túas impresións, Alex, como te atopaches? Foi dura, verdad? Hoy fue bastante dura, con bastante humedad, un bochón increíble y hace nada acabo de salir de una lesión y bueno, y poco a poco. Bueno, cuéntanos un pouquiño, eso é o máis importante, que tal a tua lesión? Se has recuperado? Contanos un pouquiño. Prácticamente ya casi, pero bastante bien. Me alegro principalmente ya por hacerla. Para mí es un honor. Contanos un pouquiño, porque este ano foi difícil, tienes o campeón de Europa por clubes, dese campeonato de Europa
de disminuidos intelectuales. Contanos un pouquiño, Alex, como estás preparando esa tempada, porque te vemos nas redes sociais sempre publicando fotos, adestrando con moito ánimo, con moito interese. Contanos un pouquiño que obxectivos tes e como estás entrenando este ano. Bueno, este año está siendo difícil con este tema y es que de momento no tenemos nada, pero a ver. Algún objetivo que teñas en mente, ou mellor algún campeonato, algunha proba, ou simplemente participar como no día de hoxe, nas probas nas que poidas? De momento eso, participar en lo que se pueda, porque este año es muy difícil, a ver si vuelve a la normalidad y se puede disfrutar y preparar. Moi ben, Alex, pois nada, moitísimas gracias e parabéns por esa actuación e ánimo con esa lesión e ánimo con esos adestramentos, vale? Moitas gracias. Muchísimas gracias. Bueno, Óscar, seguimos un poquinho comentando despois de ter falado con noso atleta Alejandro Montero. Últimos metros xa, últimas voltas, contanos un poquinho, Óscar, deixe o micro. Pois xa nos atopamos na última volta, na que xa vai entrar ahora Esteban Iglesias, seguido de Simón. Só hemos oído da campana, que creo que despois de tantas voltas é unha ledicia oíla. Aí vemos a Simón. E depois tamén vemos o terceiro posto a Anxo do Cerne. Agrupación Deportiva Cerne, sí señor. E que vai en principio a calar a medalla de bronce, en principio hai que ver as marcas do resto de probas, pero bueno, en principio entendo que esta é a proba máis rápida e en teoría terían que salir de aquí as medallas. Aí sabemos os últimos 200 metros de Esteban. Sí señor, un atleta senior que estuvo ca selección galega no cross en Getafe. E que vai mellorar ademais ese subcampeonato do ano 2019. Exactamente, proclamándose campeón, últimos 100 metros. Xa sabíamos aplausos, sí señor, un grande esforzo por parte de Esteban. Que planta máis boa a desta atleta. E agora xa últimos 150, sabemos a entrada en meta de Esteban como campeón galego. E últimos 150 metros de Simón, que tamén se merece un grande aplauso por levar prácticamente todo o peso da carreira, con actitud moi nobre. Aí entra nos últimos 100 metros Simón. Boa carreira tamén. Moi boa carreira por parte del. Sí. Sí, señor, merecido aplauso para Simón, que ten a súa recompensa, seguramente cos un campeonato galego de 10.000, non? Nada menos. Para un club que, corríxeme se non me equivoco, pero de recente creación de Orría de Foz, e que pasa, pois mira, un éxito máis para ese club recén formado, como é un subcampeonato galego aquí neste memorial Alejandro Gómez, non? Na primeira disputa memorial Alejandro Gómez a Simón proclamándose su campeón galego de 10.000. Sí. Terceiro posto para Anxo. E xa van entrando os atletas, entrando ao cuarto posto. Aí entra Anxo, me parece. Sí, está Anxo. Entrando Anxo. Xa vai entrar ahora o seguinte atleta na cuarta posición nesta serie. Está faltando o derradeiro atleta, José Manuel Corral, nos últimos 300 metros nesta disputa dos 10.000 metros do campeonato galego. Teijido do Batico Running, é o cuarto clasificado. Sabemos o esforzo, como os atletas realmente despois destes 10 kilómetros acaban realmente fundidos. Sí, no, apuntaba Alex Montero ahora que bueno que había un poquinho de humidade que facía que non puideran competir de todo cómodos. Eso engadido ao esforzo de por sí xa dos 10.000 metros, pues bueno, indudablemente fai que vexamos estas escenas de, bueno, pues de cansancio, non lóxicas e típicas destas distancias.
teñen agua para hidratarse, pero moitas veces Sí, costa agarrar esta botella. sí. E aí entra José Manuel Corral, o atleta do Arenteiro de Carballiño, entrando na meta e dando por rematada esta proba dos 10.000 metros do Campeonato Galego Memorial Alejandro Gómez. Está entrando correcto. E se non me equivoco, dentro de pouco disputarase xa o Campeonato Galego de 5.000 femenino, non, Claudio? Así é, temos... Non, van os 10.000. Ah, os 10.000? Van os 10.000 Ah, 10.000, femeninas, perdón, 12. 10.000 mulleres, As perdón, 12, perdón, efectivamente, 10.000 dentro de- mulleres. Prácticamente a continuación dará comienzo aos 10.000 mulleres. Na que tomarán parte María Yolanda Gutiérrez, Julia Vaquero, Soledad Castro, atletas xa recoñecidas. Pois si, Óscar, eu vemos sobreimpresionado en pantalla, Julia Vaquero, que decir dela, que non saibamos, Elena Ledo, María Yolanda Gutiérrez, Tina Fernández, Sole Castre, outra das aletas máster importantísimas do noso atletismo, e Nuria Pastor Amorós. Esas son as aletas, as 6 aletas que sairán a pistas e que non están xa, para principiar a súa carreira dentro de moi pouquiño, onde vamos máis ou menos co horario apenas 5 minutos de diferencia nesta xornada que afortunadamente está transcurrindo con absoluta e entera normalidade, en la que, bueno, pues estamos podendo disfrutar de un campeonato fermoso, de un campeonato intenso, malia esa ausencia dos, digámoslo así, primeiros espadas que se atopan, disputando os seus distintos compromisos na Liga de Clubs, que comeza precisamente este fin de semana, pero que elo non é motivo para poder disfrutar de toda a emoción, de toda a esencia deste campeonato aquí nestas fantásticas instalacións atléticas do Concello de Noia. Antes falábamos precisamente ca súa concelleira e amosaba, pois, bueno, a súa satisfacción e a súa ledicia de que hoxe aquí o Concello puidera estar albergando un campeonato tan importante como estos 10.000 metros. Bueno, vamos aquí xa na parrilla de saída destes 10.000 metros, na que vexo a Elena Ledo Doadas. Non sei se falla algún atleta, se ao final non se han presentado ningunha. Aquí á espera se atopa Julia Vaquero, Elena Leda, María Soledad Castro e Nuria Pastor, se non me equivoco, do Lugo Running. As 4 atletas na disputa desas 3 metais na proba do Campeonato Galego de 10.000 metros mulleres. Pois sí, a verdade que unha proba fermosa. Vemos en concreto a Nuria Pastor do Lugo Running, vemos a Sole Castro, a nosa máster internacional, vemos co dorsal número 1 a Elena Ledo das Proinor, vemos co dorsal 64, a quen vemos co dorsal 64, pois nada menos que a Julia Vaquero Sousa da Sociedade Atlética Trega, a nosa campeonísima Julia Vaquero, que volveu fai apenas un ano a competición, e que poquinho a poquinho, pois, doblemente a outros niveles, por suposto, pero que, bueno, poquinho a poquinho, bueno, vai se metendo, digamos, nesa dinámica competitiva. Indudablemente o que ela pretende agora mesmo é disfrutar, pasalo ben, recuperar as sensacións positivas, pero, bueno, non é menos certo de que a súa calidade innata está aí. Poquinho a poquinho, pois, bueno, vai rebaixando as súas marcas, o máis importante, bueno, volvéndose outra vez a reconciliar co atletismo,
que recupera así a unha persoa importantísima, todo un referente do noso deporte. Sabemos como se está tirando, empezou tirando Elena esos primeiros metros. Bueno, empezou Julia Vaquero tirando os primeiros metros, ahora xa pasou o primeiro posto Elena, xa miran o reloxo para mirar os seus ritmos, son 10 kilómetros, dá para moito tempo, dá para pensar moito. E vamos a ver como acontecen estas voltas para estas 4 atletas. Hai efectivamente varias baixas das atletas que estaban inscritas. Non vemos a Yolanda Gutiérrez, tamén hai outra importante, Tina Fernández, que outra das atletas importantes que partía como a priori tamén unha das favoritas ao título, tampouco está aquí hoxe presente neste campeonato, así pois haberá que ver como evoluciona este 10.000 femenino, donde contamos con la participación de María Soledad Castro Soliño, unha atleta na categoría máster importante, todo un referente, o buque insignia, por decirlo de alguna maneira, do Comesaña Sporting Club. Comesaña, que como todos ben sabedes, é o clube máis antigo de todos cantos se constituíron en Galicia, e que, vai a facer que Sole Castro sexa unha das favoritas, non? Ao título destos 10.000 metros. Vaya que imos a ver como evolucionan tamén as demais atletas. Vemos a Julia Vaquero ao fronte da carreira. De Julia Vaquero, creo que pouco hai que decir desta atleta. 33 veces internacional, 12 veces campeoa de España absoluta entre as probas de 3.000, 5.000 e de cross, cuarta no campeonato do mundo de campo a través no ano 97, sexta no ano 98, sétima no ano 96, subcampeoa de Europa no ano 94-96, e sétima no campeonato do mundo de media maratón no ano 1998. Aí nada, ese impresionante currículo desta atleta, todo un referente para o noso deporte, que agora mesmo é rebasada por outra tamén importantísima atleta, por a atleta máster Sole Castro, Comesaña Sporting Club. Tercera posición, creemos que Elena Ledo, Elena Ledo é a que vai na cuarta posición. No terceiro lugar Nuria Pastor, do Lugo Running. Bueno, personalmente Julia Vaquero, que pasa a ocupar esa primeira posición nos 10.000. Me parece que se quere xuntar nese trío de cabeza a atleta do Lugo Running Nuria Pastor, que se resiste a abandonar ese dúo de cabeza, pero que neste sintres liderado por Julia Vaquero continúa ao frente, en que se resiste tamén a abandonar esa cabeza, donde marcha tras ela moi preto
Sole Castro, a nosa atleta máster, múltiple medallista en competicións internacionais da súa categoría máster, atleta moi importante, que aspira hoxe aquí a cadar nada menos que o título de campeoa de Galicia dos 10.000 metros na categoría absoluta, sempre, lóxicamente, co permiso, entre comillas, das súas participantes, que lóxicamente tamén estarán por esa mesma labor, e onde vemos a unha Julia Vaquero moi valente ao fronte da cabeza, incluso, acadando metros de ventaxa sobre Sole Castro, valía que indudablemente ao paso por liña de meta faltará nada menos que 20 voltas, todo un mundo, todo un abismo, pero que, bueno, a declaración de principios está aí, Óscar. Pois sí, aí vemos a Julia Vaquero tirando da prova de 10.000 metros neste memorial Alejandro Gómez, campeonato galego de 10.000, seguida de Sole Castro e de atleta do Lugo Running, Nuria Pastor, que dan ainda ao frente 20 voltas, 21 voltas, dá pa moito, pero vemos unha Julia Vaqueiro que aquí, como ben dicía Claudio, reconciliándose outra vez co atletismo, disfrutando do seu deporte, que ese é o mellor premio que pode ter Julia Vaquero. Sí, a verdade é que así é. O mundo da competición, pois, bueno, indudablemente ten a súa parte fermosa, a súa parte de premios. Bueno, pues eso, comentaba esa parte de alta competición, esa parte glamurosa, esa parte, bueno, pues de focalizar todos los medios de comunicación, de ser portada de xornais, de noticiarios, pero bueno, tamén está esa parte, moitas veces non tan visible, non? Que é o que pasa despois, non? De estar arriba, de estar sendo actualidade, como se encaixa pois esas situacións postcompetitivas onde o atleta pasa de moitas veces de estar na boca de todos a prácticamente a desaparecer, entre comillas, non? E iso lógicamente entraña algúns que outros problemas que fan que indudablemente pois o apoio psicolóxico en moitos casos sexa fundamental para poder levar esa transición e que tamén orixina en non poucos casos pois, bueno, un rechazo frontal hacia esa actividade deportiva que viñas practicando de maneira cotidiá e sintas pois rechazo, ¿no? Frontal hacia ese deporte, ¿no? Pero que afortunadamente gracias a sempre estar en mans de especialistas que poidan axudar a pasar esos momentos complicados e difíciles, pois lógicamente todo moitos casos ten unha adecuada saída. Pois siguen aí ese tome daca entre Sole Castro e Julia Vaquero. Estamos vivindo unha fermosísima carreira, por lo menos nestos primeiros intres, nestos primeiros compases. Vemos ahora novamente a Sole Castro como adianta a Julia Vaquero. Vamos a ver si Julia consigue manter o ritmo de Sole Castro. Si Sole Castro pola súa banda consigue manter ese ritmo, pero que parece que ni moito menos
están definidas, canto menos esas dúas primeiras posicións. A que siguen estes intres ao fronte Sole Castro. Dezoito voltas, Sole Castro, campeoa de Europa nos 5.000 e dos 10.000 máster no ano 2002, campeoa do mundo de 10.000 metros e subcampeoa dos 5.000 e de campo a través no ano 2003, e, dende logo, unha das importantes atletas que está aquí aportando a súa veteranía, a súa ampla contrastada experiencia, en que falar ten tamén desa veteranía e esa experiencia que atesora Julia Vaquero, como dicíamos antes, 33 veces internacional, 12 veces campeoa de España absoluta entre o ano entre as probas de 3.000, 5.000 e de campo a través, e que a verdade é que nos están ofrecendo un fermoso espectáculo. Non sei a Julia como observa desguello o reloxo, controlando e medindo moi ben esos tempos de paso. Sole Castro, a verdade é que vai levando os tempos de maneira mental. Supoño que participa máis que por tempo, por sensacións. É unha atleta consumada, é unha atleta que leva moitísimos anos participando, sabe perfectamente xa, sin necesidade de mirar o reloxo, como vai de ritmo en base a esas sensacións, e que están levando a falta de 17 probas a encabezar nestes intres esta proba dos 10.000. Bueno, pois vemos, observamos como vai esta proba dos 3.000, como xa temos resultados das distintas series dos 10.000 que se disputaron de maneira previa. Na primeira das cales, a final C, a primeira posición con 35-32-14 correspondeu para Feliciano García do Burgos Ourense, 35-42-0 para Francisco Javier Maseda, 37-27-61 para Kevin de Arriba do Lucus Caixa Rural, 37-59-89 para Juan Sicilia, atleta independiente, 38-33-64 para Arturo Mata e 40-44-31 para Juan Manuel Padín. Esto en canto a serie C. En canto a serie B, primeira posición Álvaro Presedo, 34-22, segundo Santi García do Burgos Ourense, 35-29, terceira lugar Alejandro Montero do Clube Deportivo La Purísima, 40-06. En a serie, digamos, na serie A, Esteban Iglesia, como dicíamos, Óscar do Lucus Caixa Rural, primeiro con 31-39, seguido de Simón González do Clube Atletismo Ría de Foz, 32-09-34, terceiro Anxo Castro, na agrupación deportiva Cerme, con 32-42-45, cuarto Antonio Teijido do Batco Running Team, 32-59-49, e quinta posición para José Manuel Corral do Arenteiro con 34-02-64. Mais ou menos o tempo agardado, non, Óscar? Sin sorpresas. Sí, básicamente o que estábamos básicamente o que estábamos a explicar aquí na disputa da proba, de que estas iban a ser as tres primeiras posicións. Sabemos que se proclamou vencedor Esteban Iglesias, seguido de Simón, e terceiro posto para Anxo Castro. Ahora estamos vendo a disputa
do 10.000, como vemos que Sole tirando aí, facendo aí toda a carreira tirando, e vemos tamén a Julia Vaquero seguíndoa moi de preto. Parece que se está a quedar, as voltas empezan a pesar as voltas, e terceira Nuria Pastor do Lugo Running. Quedan ahora mismo, cando pasen por a meta, 15 voltas que poden ser moi duras para estas atletas. Vemos pasar ahora para a línea de meta Nuria Pastor do Lugo Running, esa derradeira atleta que vai a pasar ahora para esas últimas 15 voltas, como é Elena Ledo. Seguimos aquí a acontecer estes 10.000 metros, no que Soledad Castro parece que xa tomou ventaxa. Soledad Castro. Vemos a Julia Vaquero, que parece que Nuria Pastor vais a facer con ela, con ese ritmo aí continuo. Esas son as tres primeiras posicións deste 10.000 femenino neste memorial Alejandro Gómez. Ao acabar esta carreira do 10.000, xa quedarán os 5.000 masculinos sub-18 sub-20, e despois, para rematar, xa quedarán os 5.000 sub-18 sub-20 femenino. A vez que esta carreira de 10.000 metros femenino vai se disputar tamén, o está disputando a xabalina masculina. Aquí vemos como sigue dando Soledad Castro e Nuria Pastor fíxose con Julia Vaquero, póndose en segundo lugar, e parece que con ese ritmiño ainda pode ao mellor facerse tamén con Sole Castro, unha Sole Castro que é incombustible, unha atleta máster xa consagrada. E aquí vemos a Nuria Pastor e a Julia Vaquero. Sí, señor, moi loable o que están a facer tanto Sole como Nuria como Xulia Vaquero. Es tamén Elena Ledo do Adas Proinor, aquí pasando xa por a recta de meta para facer estas últimas 13 voltas que lle quedan neste 10.000.
E así siguen pasando as voltas neste 10.000 femenino, seguindo cas mesma clasificación. No primeiro lugar Soledad Castro, seguida de Nuria, terceiro posto para Xulia Vaquero, en cuarta posición Elena Ledo. Así siguen a discurrir as voltas continuamente deste 10.000. Aí vuelve pasar Sole Castro, pasándose para a recta de meta, seguido de Nuria Pastor, Xulia Vaquero, Elena Ledo. Estos siguen en mesmas posicións neste 10.000. No que vemos que hai un grandísimo ambiente aquí en Noia, neste estadio, para ver as carreiras do fondo galego, do campeonato galego, na que tamén habrá unha disputa moi bonita no 5.000 masculino, que acontecerá ao rematar esta proba do 10.000. Aquí vemos pasar a Elena Ledo. Quedan ahora mismo, quedan 11 voltas para rematar esta proba.
Bueno, pois aí estamos observando esa entrega de medallas, ese podium, mentras vemos completando xa os últimos metros as atletas participantes nesta... Bueno, non, últimos metros, faltan ainda todavía 9 voltas nesa final 2 10.000, mentras observamos ese podio. Aí está ese podio, Óscar 2 10.000, que, bueno, non trouxo, como dicíamos, ninguna sorpresa, con esa primeira posición. Aí o vemos subir ao máis alto do podio, atleta lucense, a Esteban Iglesia, que se proclama, Óscar, campeón galego. Campeón galego de 1000 con 31-39, o atleta do Lucus Caixa Rural, que nos representou tamén ca selección galega senior Alín Setafe neste último cross disputado. É curioso esta xente de probas de distancia longa, indudablemente que simultanean perfectamente tanto as probas de ruta como as de campo a través. Sí, aparte, depois de acabar a temporada de cross, de acabar a tempada de cross, que mellor que rematar cun 10.000, non? Nun campeonato galego e sobre todo nun memorial dun ilustre atleta galego, toda unha referencia do atletismo, penso que mundial, como é Alejandro Gómez, que os rendimos unha tremenda homenaxe aquí nas unha das súas probas como é o 10.000 metros. Sí, efectivamente, que mellor maneira que, bueno, pues que memorar esa figura do importantísimo Alejandro Gómez, que o de poñerlle o nome, o seu nome a este campeonato de Galicia. Bueno, pois seguimos por aquí. Seguimos por aquí falando, seguimos por aquí cursando opinións dos distintos protagonistas e temos por aquí a Esteban Iglesia do Lucus Caixa Rural, que se atopa por aquí, e vamos a aproveitar que a súa presencia para, bueno, antes de nada, Esteban, felicitarche, 31, 39, 55, despois de esa medalla de prata do último campeonato, desta ocasión proclamaste campeón galego, supoño que contento e motivado. Moitas gracias en primeiro lugar. Sí, a verdade é que fai moita ilusión conseguir o campeonato. A marca é un pouco secundaria, pero un título nun campeonato galego sempre é moi importante e especial para min. Falábanos antes de distintos atletas que pasaron por aquí, bueno, de que o día estaba un poquinho pesado en canto ao mellor a humidade, notouse moito mellor. Bueno, a verdade é que nun 10.000 sí que se pode chegar a facer un pouco duro, pero non, eu encontreime ben, o día estaba estupendo para min, a verdade, e a pista tamén foi unha carreira moi bonita entre varios atletas de moito nivel, eu creo, e un gran campeonato. Moi ben, Esteban, pois moitísimas gracias e parabéns por ese título galego. Gracias. Moitas gracias. Bueno, pues estas eran as palabras de Esteban Iglesias. Seguimos falando e temos por aquí ao subcampeón galego, a Simón González Río, do Clube Atletismo Ría de Foz. Bueno, Simón, antes de nada, parabéns, doblemente, parabéns por esa medalla, e sobre todo parabéns por como encaraches esa carreira, fuches valente. Bueno, estiveches durante moitísimo tempo nesa primeira posición, logo unha vez que foches rebasado, mantiveches o teu ritmo e conseguiches, supoño que un importante triunfo metal, tanto para ti como para o teu club, ademais, non? Contanos. Sí, pois moitas gracias polos parabéns. Sí, estou contento como plantexei a carreira. Eu normalmente intento sair ao meu ritmo e nas primeiras voltas intentei ir un pouco vendo, tanteando polo calor e pola humidade, pois ver como me encontraba. E como notei que o ritmo non era, bueno, que podía ir algo máis, foi cando aperdei e decidín ir hacia adiante. E nada, tirar, despois, bueno, Esteban, claro, é superior, entonces en torno ao kilómetro, pois non sei, 5 ou 6, a verdade que ahora mismo non sei,
xa se foi hacia diante, pero eu seguín máis ou menos intentando seguir co meu ritmo e nada, e acabando forte, con unha alegría tremenda que casi me canso máis celebrando aí na meta que eso, e nada, moi contento, bueno, por ter esta oportunidade e por estrenarme esta temporada co Ría de Foz, que, bueno, é un placer estar con eles porque son todos moi novos na directiva e motívanme para seguir e para competir, que é unha pasada. Bueno, pois parabéns para ti, para o Ría de Foz, e seguiremos véndonos polos campeonatos. E o Gallá que no podio. Moitas gracias. Bueno, pois seguimos cursando as opinións dos nosos medallistas e en concreto agora vamos co medalla de bronce a Anxo Castro da agrupación Cerne. Bueno, Anxo, parabéns, contanos un poquinho que tal esa carreira, como foi, como te atopaches? Moitas gracias en primeiro lugar por facer este gran evento da Federación Galega. A verdad que era meu debut en 10.000, eu son máis de ruta que de pista, pero claro, hai que sacar este gusanillo todos os días entrenando, pois habría que probar. Non tiña zapatillas tampouco adecuadas, non é excusa, pero estou moi contento de haber debutado con un terceiro posto a nivel Galicia, que non é pouco xa. Estábamos falando ao longo da retransmisión de que moitos de vos simultaneades perfectamente a ruta, mesmo campo a través, ca pista. Acabas de comentar que a túa primeira incursión no 10.000 de pista. Contanos se notas moitas diferencias en canto a proba de ruta e proba de pista, ou polo menos cales son as túas sensacións en relación a unhas e a outras. Eu penso que a pista é moito máis psicológica, son voltas e voltas e voltas. En ruta, ao fin e ao cabo, é un circuito máis grande, vai máis distraído, pero bueno, ao fin e ao cabo a pista é o cross, eu creo que é o atletismo máis bonito que hai nestes momentos. Mas que a ruta, a mí gusta máis ver pista de cross que ver a ruta. Competir, prefiro competir en ruta, se pode ser, claro está. Bueno, pues moi ben, pues moitísimas gracias, parabéns por esa medalla de bronce, e seguimos véndonos ao longo da tempada. Moitas grazas. Moitas gracias a vos. Bueno, pois estas eran as impresións dos tres primeiros medallistas absolutos no Campeonato de Galicia de 10.000 metros. E isto era o que nos comentaban, o que nos dicían. Seguimos por aquí cursando opinións, cursando pareceres, neste caso dos auténticos e verdaderos protagonistas, os atletas participantes. Y neste campeonato que está resultando verdaderamente emocionante, donde o tempo está acompañando, donde, bueno, estamos vendo probas de calidade, malia que vimos dun ano complicado, vimos dun ano difícil, pero a verdade é que as gañas dos atletas están sendo verdaderamente destacadas. Comentaba aquí Anxo Castro, acaba de comentarnos, bueno, pues que indudablemente o campeonato tiña ganas de participalo porque, bueno, a xente que participa habitualmente en ruta, como era o seu caso, este ano vironse abocados a apenas pouquísimas e que tuveron algunha actividade, e, bueno, esta era unha maneira de, palabras textuais, de matar el gusanillo, non? Así que fantástico comportamento dos verdadeiros protagonistas que son os atletas neste campeonato de Galicia de 10.000 metros, primer memorial Alejandro Gómez.
Bueno, pois seguimos falando cos protagonistas, neste caso con Juan Manuel Padín Prieto, de agrupación viguesa de atletismo, que sería o subcampeón galego sub-23 cun crono de 40:44:31. Bueno, Juan Manuel, antes de nada, parabéns por esa medalla de prata. Contanos un poquinho, Juan Manuel, como te atopaches na... Vale, perfecto, vale, pois... ¿Qué tal la carrera? ¿Cómo fue? Pues un poco durilla por el ambiente, que era un poco agobiado, pero bueno, al final me salió bien. O sea, pensaba que no la iba a acabar, pero bueno, al final quise bajar de 38, pero al final acabé a 40 y bueno, me gustó bien la carrera. ¿Contento con el resultado? Sí, o sea, estoy contento y espero que en la próxima mejore la marca y vaya más motivado. Pues muchas gracias, Juan Manuel, y enhorabuena. Bueno, en estas derradeiras dúas últimas voltas vemos indiscutiblemente na primeira posición a Soledad Castro, seguida de Nuria Pastor e de Xulia Vaquero, quedando sin esas dúas voltiñas, 800 metros. Que le dice, a ver, dúas voltas solo, non? Un 10.000 despois de tantas voltas, con esta humedade. E ademais con Sole Castro, unha atleta máster, unha atleta moi importante, unha asidua en todos cantos campeonatos se disputan nos últimos lustros, e que ademais no día de hoxe se vai a proclamar Óscar campeón galega absoluta, nada menos. Sí, señor, son María Soledad Castro, outro medalla máis para esta grandísima atleta máster. Aquí faltándolle faltando 500 metros para rematar a proba. Sole Castro, ademais, mira, pasando ademais aí a Julia Vaquero, doblándoa, que, bueno, foi moi valiente Julia Vaquero, pero creo que está pagando un pouquiño, quizáis, ese forte ritmo que marcou ao principio. Falábamos antes de Sole Castro, que decir de Sole Castro? Contanos se va a ver con, bueno, importantes resultados internacionales, entre os que destaca o Campeonato de Europa dos 5.000 e dos 10.000. No ano 2002 o Campeonato do Mundo de 10.000 e o Campeonato de 5.000 e de campo a través no ano 2003, por citar só algúns das máis importantes, e que hoxe vai a engadir unha nova medalla de ouro, neste caso un novo Campeonato de Galicia de 10.000 absoluto, nunha proba, bueno, pois especial, en tanto en cuanto, bueno, pois representa este campeonato a primeira edición do Memorial Alejandro Gómez, que se xunta tamén ao memorial dese paisano teu, Alejandro Lorenzo de Campo Través, na que xa levamos moitísimos anos disputando o seu memorial, na súa memoria, na súa figura, e que xa, bueno, é todo un referente das categorías de campo a través de menores, e que estou convencido que co paso dos anos este memorial Alejandro Gómez será de igual modo outro referente, pero neste caso no campeonato dos 10.000. Últimos metros, non, Óscar? Sí, se vai a rematar a proba María Soledad Castro, proclamándose campeona galega de 10.000 metros. Aí a vemos disfrutando destes últimos metros, pódese decir, deste campeonato galego. Últimos metros, despois de tantos e tantos metros, de tantas voltas, que decides de últimos metros, véndose campeoa galega. Hai que saborealos, como digo eu. Sí, señor. Aí a vemos entrando como a campeona galega. De seguido ten que chegar, faltándolle 300 metros, Nuria Pastor, do Lugo Running. E faltándolle ahora mismo 400 metros
Julia Vaquero, aí vemos o señor da campá. E xa ao rematar xa toparemos unha prova tamén que vai a ser moi disputada, moi bonita, como van a ser os 5.000 juvenis e sub-20, sub-18 e sub-20 na categoría masculina, con grandes atletas referentes como poden ser Iker da Atlética Lucense e Antón Martínez da Atlética Lucense. Aí vemos a entrada no segundo posto, que vai aí Nuria Pastor. Non, entrou en segunda posición a atleta doada, Selena Ledo. Pois estuve en toda a transmisión confundido, tantas voltas, hasta a min xa me marei. E entrando en terceira posición, atleta entonces, su campeona galega Elena Ledo, doadas. E de seguido entra Nuria Pastor do Lugo Running en terceira posición. Pois desde aquí pido disculpas, pensaba que non ia segunda. E xa en cuarta posición entra Julia Vaquero da Asociación Deportiva Trega. Así, estas son as posicións destos 10.000 femeninos. Está a nosa flamante olímpica e 33 veces internacional Julia Vaquero completando estos 10.000 metros. Aí está Julia pechando xa esta carreira dos 10.000 femenino, que vai a dar paso a unha interesantísima prova, como apuntaba Óscar, dos 5.000 masculinos, donde tomarán parte José Guillermo Sánchez do Riazor Coruña, Mario Rodríguez do ABA, aí temos esa sobreimpresión, José García Alvariño do Atlética Lucense, Antón Martínez da Atlética Lucense, Francisco Ali Silva do Ría de Arousa, Martín Barreiro do Atletismo Narón, Héctor Rodríguez do Clube Deportivo La Purísima e Iker González da Atlética Lucense. Óscar, algún favorito a priori? Mira, que van así mezclados tanto da sub-18 como sub-20, que va a ser unha carrera na que Antón Martínez e Iker González deberían tomar o mando e vai a ser unha disputa moi bonita entre los dous. Claro, favorito, pois non o sei, calquera dos dous podes gañar a prova, non? Pero bueno, se teño que apostar a mellor igual Antón Martínez, vexo como un puntiño a mellor máis de favorito que Iker, pero bueno, calquera dos dous pode se proclamar o xa aquí campeón galego, pero de todas maneiras Iker González é atleta da categoría sub-20 e Antón Martínez é da categoría sub-18. Sí, de Antón temos que destacar esos 15.09.89 do 5.000 e sobre todo ese cuarto puesto do Campeonato de España sub-18 nos pasados campeonatos de Torrevieja, onde acadaría unha sensacional cuarta posición a piques de subir ao podio. De aí que tamén salientamos esos 8.44.24 dos 3.000 ou esos 15.51.84 nos 5.000, e no que indudablemente, bueno, pois se vai a estar entre eles, bueno, creemos que a priori un interesante man a man, e onde imos a ver do que son capaces de ofrecernos estos dous xóvenes e talentosos atletas.
Bueno, pues imos con esos 5.000 metros nos que temos xa todos preparados e vemos aí na primeira sobreimpresión Iker González da Atlética Lucense co dorsal 56 Héctor Rodríguez do Clube Deportivo La Purísima con 39 Martín Barreiro do Clube Deportivo Narón. Vamos ali ao fondo, seguimos co resto dos participantes co dorsal 24 Antón Martínez da Atlética Lucense, co 22 José García Alvariño da Atlética Lucense, a carón deles con número 4 Mario Rodríguez do Agrupación Viguesa de Atletismo, para rematar co dorsal 58 correspondente ao atleta do Riazor Coruña, José Guillermo Sánchez Ruiz. Bueno, vais a disfrutar las saídas desde 5.000 y ahí vamos a ver este 5.000 Sudazoito Sub-20 Campeonato Galego. Ahí vemos, parece ser que entre Antón y Héctor van a tomar la dianteira. A ver ahora coller a calle libre. En primera posición vemos a Héctor, seguido de Antón Martínez. E sabemos a Iker González tamén colocándose en terceira posición. Vamos a pasar por los 400. Ya vemos a Antón Martínez tirando, de seguido Héctor Rodríguez, Iker tomando, que parece con una pequeña ventaja, unos 2 metros. No siguiente grupo aquí va aí Martín Barreiro do Atletismo Narón, Mario Rodríguez Costas e José Alvariño da Lucense. Vamos aí como se vai desenvolvendo esta carreira. Parece que xa conectaron co ese trío dianteiro, atleta do ABA. Mario Rodríguez. E sigue a tirar Antón Martín, como nel é costume, sempre tirando das probas, sempre con moita valentía, liderando a proba, sempre tirando un ritmo alto. Un atleta que quedou en cuarta posición no Campeonato de España, último Campeonato de España. Xa van a pasar, ao chegar a meta van a pasar o primeiro kilómetro. Parece que se van os 4, parece que toman un metriño de ventaxa. E aí vemos Antón seguido tirando, non habendo ningún movimiento, seguido Antón primeiro, Héctor segundo, Iker González terceiro.
Sigue aí os 5.000, aí siguen. Non hai movimientos. Antón, Héctor, Iker e Mario Rodríguez da Viguesa. Ciudadal José Alvariño, de Martín Barreiro do Narón. E cerrando o grupo José Guillermo Sánchez do Riazor Coruña. O sea, faltan ya ahora mismo 10 voltas para rematar a proba. Parece que se levantó un buquiño de aire. Esto pode ser algo a favor tamén, porque a humidade que había.
Bueno, pois despois deste acto de homenaxe que a Federación Galega de Atletismo tería cos familiares de Hipólito Rei, grazas a ese traballo de promoción, de dinamización, sobre todo de valores que aportou ao atletismo aquí no Concello de Noia, seguimos con este campeonato na que, Óscar, vemos isto que xa se empeza a definir poquinho a pouco. Sí, sabemos que va a falta de 2000 metros, si non me equivoco. Sabemos Antón Martínez tirando, seguido de Iker González e Héctor Rodríguez, que abonou a segunda posición para pose en terceiro lugar. Pois vemos a José Alvariño e a Martín Donarón. E sabemos que foi un cambio duro de Antón. Respondeu Iker, que estaba aí a carón del. Esa, o que estábamos a decir xa no comenzo da prova, de que vai ser unha carrera entre os dous, entre Antón e Iker. Aparte dos atletas do mesmo clube, que creo que se coñecen ben, e cada un moverá as súas cartas nesta prova. De seguido, na terceira posición, vemos un Héctor Rodríguez, que se vai quedando deles dous. E a ver o que nos acontece agora. Sí, parece que entre lucenses vai o título. Importante ese núcleo atlético que hai en Lugo, na que a Notasano está aportando moitísimos atletas, se está tanto por arriba como por abaixo, sacando xente, introducindo as no atletismo, e ademais con enorme calidade, como é o caso destos dous atletas que están nestes intres encabezando esta proba dos 5000, e onde temos ese máximo referente que non é outro que na categoría femenina Xela Martínez, tamén pertencente ao mesmo clube. Aí vemos a que Iker parece que vai a porse a tirar da proba. Antón Martínez, aí se pon Iker a tirar. Dous atletas do mesmo club, un sub-21 sub-18, un entrenando por Nani, Antón Martínez, outro por Manuel Hurtado, Iker González. Entre entrenadores, atletas do mesmo club, vai oso 5000, Claudio. Pois sí, un fermoso 5000 o que estamos vendo. Ademais, non hai nada decidido, nin moitísimo menos, hai un toma e daca. Bueno, estamos abonados a ver unha emocionante e interesante carreira, onde pode pasar de todo, Vamos ver que acontece nestes últimas 3 voltas, nestes últimos 1200 metros, que lles queda. Vai a pasar en terceira posición Héctor Rodríguez. Como ben aconteceches, unha gran canteira de fondo que están a sacar aí na Atlética Lucense, non? Aí temos tamén a Xela Martínez, a Sara Guedes, Iker González, Antón Martínez, que decir deste clube que está a traballar moi ben a canteira atlética. Indudablemente importante traballo desos núcleos atléticos, detrás dos cales sempre hai o importantísimo, fundamental e o vital traballo dunha adestradora que, como sempre decimos, están día tras día dedicando o seu tempo de lecer, o seu tempo libre para formar estos futuros atletas, que indudablemente sempre detrás de cada un ou se poñer etiquetas, detrás de cada atleta sempre hai un adestrador que dedica boa parte do seu tempo na preparación, na formación integral de cada un destos xovencísimos atletas que, como no caso da Escola Atlética Lucense, ademais atesoran unha calidade importante, e que o atletismo lucense históricamente conta con importantísimos atletas, con importantísimos referentes, que afortunadamente continúan aportando ao atletismo
galego e mesmo nacional e internacional, figuras importantísimas na que bueno, o máximo abanderado nestes intres Adri Ben, que como todos ben sabedes prepara esta importante tempada para él. Tamén Miguel González e outro dos aletas importantes que leva unhas tempadas, bueno, pois sin ter excesiva sorte cas lesións, pero que en calquera caso está moi vivo o atletismo lucense. Proba delo, bueno, estos dous aletas que se atopan aquí disputando este título, 5.000 a falta dunha volta, Óscar. Falta dunha volta e sabemos que toma a dianteira Iker González, collendo metros de ventaxa sobre Antón Martínez. En terceira posición, Héctor Rodríguez. Pero bueno, esas posiciones que decía na carreira, pero realmente Iker González é un atleta sub-20, sería o gañador da proba e gañador da categoría sub-20, e Antón Martínez sería o gaña su campeón na proba, pero é realmente o gañador do 5.000 na categoría sub-18. Unha proba moi bonita que se decidiu nos metros finais. E aí acabando moi forte Iker González, que se vai a proclamar campeón galego sub-20 dos 5.000. Últimos 100 metros para Iker, disfrutando destes últimos metros e proclamándose campeón galego sub-20 dos 5.000 metros. De seguido, entrando nos últimos 100 tamén Antón Martínez, segundo na proba, pero campeón galego. Campeón galego Antón Martínez, sub-18. E aquí entra no seu campeonato galego, terceiro posto na proba, pero su campeón galego sub-18, Héctor Rodríguez da Purísima. Últimos 50 metros para Héctor. E aí ven como unha exhalación, últimos 200 metros do atleta, se non me equivoco, Donarón Martín, que lle cambiou a José Alvariño da Lucense, entrando forte, últimos 100 metros para Martín Barreiro. Categoría sub-20 e proclamándose su campeón galego sub-20. Entrando tamén en meta José Alvariño da Lucense. E detrás del, a 150 metros vai chegar o atleta da agrupación viguesa. Pois efectivamente así foi o que nos deparou de sí esta carreira emocionante. Vemos aí o trío de atletas lucenses da Escola Atlética. Temos unha xornada, verdade, que fantástica aquí en Noia. Temos unha temperatura super agradable. E a verdade é que porque temos nubes que están cubrindo o sol, senón se teríamos verdadeiramente un día veraniego. A temperatura incluso podemos decir que alta para a época na que estamos, que fixo que, bueno, polo menos nas primeiras carreiras o nivel de humidade fora un poquinho elevado. Ahora parece que bueno, que está o entorno bastante máis seco. Vemos a pista xa completamente seca, non esa pista húmeda e mollada que víamos ao principio da xornada.
Bueno, pois aí temos a composición da última carreira deste Campeonato de Galicia 5.000 e 10.000, primeiro Memorial Alejandro Gómez, na que, como podes ver, toman parte co dorsal 25 Laura Sánchez, Atlética Lucense, co dorsal número 6 Laura Rivas, do Rías Baixas, co dorsal 63 Marcela Morgado, da Sociedade Atlética do Trega, co dorsal 83 Sofía Campos, do Club Atletismo Santiago, co dorsal 54 Ángela Seoane, do Ourense Atletismo, co dorsal 84 Cintia Costas, do Club Atletismo Santiago, e co dorsal número 15 Ana Ballines, do Maderas Barcias Lourenza. Esa é a última carreira que forma este Campeonato de Galicia. Igual que na categoría masculina, aquí na categoría femenina tomarán parte atletas da categoría sub-18 e sub-20. E temos a unha delas, Ana Ballines, do Maderas Barcia Lourenza. Co dorsal 84, Cintia Costas, do Club Atletismo Santiago, aí temos a Cintia. Co dorsal 54, Ángela Seoane, do Ourense Atletismo. No grupo de abaixo, co dorsal 83, Sofía Campos, do Club Atletismo Santiago. Co dorsal 63, Marcela Morgado, da Sociedade Atlética do Trega. Dorsal 6 para Laura Rivas, do Atletismo Rías Baixas. E dorsal 25, Laura Sánchez Rivas, do Clube Atlética Lucense. Bueno, pues mientras veíamos ahí cómo se colocaban las aletas para saída, vemos ese podio absoluto. 2 10.000 metros son de la primeira posición correspondeu a María Soledad Castro Soliño do Comesaña. Ya vemos recibindo a medalla do presidente do Club Atletismo Noia San Martín. Segunda posición para Elena Ledo, dadas Proinor. E terceiro lugar aí, co camiseta de cor amarela, Nuria Pastor do Lugo Running Club. Bueno, pues está ese aplauso, esas felicitacións con esa Sole Castro, campeona galega absoluta. Fantástico, Sole Castro, unha atleta máster do Comesaña Sporting Club, que novamente consigue un título absoluto dos 10.000 metros, que fai dela unha das atletas máis importantes polo seu currículo desta distancia na historia do noso atletismo. Bueno, pois ímonos centrar un poquinho nesta final dos 5.000, donde vemos xa nas primeiras posicións. Vamos a ver. 63, efectivamente, era Marcela Morgado, da Sociedade Atlética do Trega, que vai ao fronte dese grupo compacto nestes interés de integrantes dos... Bueno, dese grupo compacto de cabeza, queremos decir. Donde la mesma é a quen
Nestes intres vai ao fronte dese grupiño de, como podes observar, de 4 atletas. Marcela Morgado, que ten acreditado un crono nos 1500 de 4:57:37. Aí o fronte dese grupiño estirado, onde parece que Sofía Campos Ares, lembramos que é unha atleta que tamén fixo marcha, que fai marcha, que bueno, está aquí tomando parte tamén nesta proba dos 10.000. Nada inusual para unha marchadora onde tamén, sobre todo na tempada invernal, pois disfrutan estas probas de distancia longa. Bueno, pois temos a unha das protagonistas do 10.000 femenino, ela é Nuria Pastor do Lugo Running, que conseguiría a medalla de bronce nestos 10.000. Bueno, Nuria, antes de nada, parabéns por esa medalla de bronce. Contanos un poquinho as túas impresións da carreira, como che resultou? Comentaban algúns compañeiros que facía un poquinho de humidade, que se fixo un pouco dura. Contanos un poquinho. Mira, bueno, yo noté bastante humedad, sí, y algo de calor, para la época que estamos. Sí, estamos acostumbrados a correr con más fresco hasta ahora, pero bueno, bien, bien. Bueno, ti eres unha muller que hoxe estiveches aquí participando en probas de pista, tamén faz algo de ruta, me parece, non? Contanos un pouquiño en cal das dúas especialidades ou modalidades te atopas máis cómoda. Hombre, yo estaba mejor en la ruta, bueno, corría más ruta y tal, pero bueno, la pista también me gusta mucho, Sí. Supoño que contenta e satisfeita por esa medalla, ¿verdad? Hombre, sí. También la participación era muy poquita, pero bueno, sí. Bueno, pero bien. Bueno, pues muchísimas gracias, parabéns por esa medalla, enhoraboa. Gracias a ti. Bueno, pues esas serán as palabras de Nuria Pastor do Lugo Running Club, que nos falaba así do que para ela supuxo esta carreira na que finalmente sería medalla de bronce. E nesa carreira femenina, pois, todo sigue igual. Pois aí a representante do Trega, Marcela Morgado, na primeira posición, seguido moi de preto por Ángela Seoane do Ourense Atletismo, e terceira posición para a atleta da Atlética Lucense, Laura Sánchez. Bueno, pois estamos con Martín Barreiro do Atletismo Narón,
segundo clasificado, sub-20. Sub-20, medalla de prata. Martín, supoño que contento. Sí, bueno, quería facer unha marca un pouquinho mellor, pero fai un día moi caluroso, entón, pues, bueno, foi bastante duro. É o meu primeiro 5.000, a verdad, contento, é unha carreira bonita. Simultaneas, imagino que con esta distancia longa, algunha proba tal vez de cross, de ruta, contanos un pouquiño. Sobre todo, bueno, co que pasou este último ano non puiden correr nada en ruta, non, digamos, estiven facendo moita pista, estiven facendo 3.000 obstáculos, que é algo que me gusta bastante, é un poquinho máis técnico. Que previsións tes para esta tempada? Algunha proba, algún campeonato, algunha cita especial en mente? Contanos. Sobre todo ir co meu club aos campeonatos de España de clubes a intentar correr o 3.000 obstáculos e tamén o galego de Brao o 3.000 obstáculos tamén, que é unha prova que me gusta bastante e a ver que sale, xa veremos. Bueno, pues seguiremos moi de preto as túas evolucións. Parabéns por esa medalla e moito ánimo. Graciñas. Grazas. Bueno, pois estas serán as tamén impresións de Martín Barreiro do Club Atletismo Narón, que nos falaba así de os seus obxectivos, efectivamente con esa visión sempre posta na Liga de Clubs, no Club Atletismo Narón, donde tamén precisamente hoxe están participando atletas nesta primeira xornada do Campeonato Nacional de Liga. Bueno, pois estamos con José García, terceiro na categoría sub-20 da Escola Atlética Lucense dese importante club, formador de campeóns e de atletas. Bueno, supoño que contento e satisfeito, malia que foi a carreira un poquinho dura, non? Contanos. Un día caluroso, nunca correra nesta pista, pero bueno, ao final, con boas sensacións, non viñamos a por marca, solo a disfrutar do campeonato, e agora fixareime nunhas competicións do futuro. Cales son esas competicións? Podenos adiantar un pouquiño? No galego intentarei probar por primeira vez o 3.000 obstáculos, logo a ver que facemos no galego de clubes, que vai estar bonito, vai haber boa competencia. Despois, bueno, xa os campeonatos de España, pero tamén estamos nun ano difícil que hai que compaxinar todo cos estudos. Bueno, pois agardamos que poidas acadar os teus obxectivos, que sobre todo tamén vayan moi ben esos estudios e, bueno, seguiremos véndonos as pistas. Moitas gracias e parabéns. Bueno, pois continuamos cos entrevistas. Estamos con Antón Martínez, campeón galego sub-18, tamén da Escola Atlética Lucense. Antón, antes de nada, parabéns, felicitacións por ese campeonato de Galicia. O que estamos preguntando un pouquiño a todos cando se pasan por aquí. Contanos un pouco as túas impresións, como foron? Ben, facía moita calor e ademais secouse un pouco a garganta por estar cerca do mar e bueno, viña un pouco cansado desta semana de entrenamento, pero bueno, eu tampouco viñen a por marca, viñen a cadar a mellor posición posible e bueno, conseguino. Bueno, nesta procura de buscar sensacións despois deste ano difícil, supoño que bueno, satisfeito, sobre todo por poder rematar un ano complicado na que imaginamos que xa estás poquinho a poquinho recuperando esa dinámica habitual de adestramentos e bueno, e todo por escribir de cara a este 2021, non? Sí. Bueno, a ver, eu seguín entrenando igual que sempre
Bueno, un pouco diferente porque cambiaron as clases e temos que entrenar sós pola mañá, pero bueno, sempre se intenta. Pois moitísimas gracias e parabéns por ese título. Pues continuamos, outro campeón galego nesta categoría, neste caso na categoría como no, da Escola Atlética Lucense. Que pasa na Escola Atlética Lucense? Contanos un pouquiño, porque tedes aí un grupiño de traballo fantástico, con excelentes resultados, con excelentes adestradores, moi ben, verdad? Sí. A verdade é que é algo excepcional, bueno, que nunha cidade como Lugo teñamos aí varios campeones de España, está ali Xela, por exemplo. Estamos aí Antón e eu, que estamos sempre aí loitando polas plazas de finalista nos campeonatos de España. Bueno, é un clube que creceu moito, bueno, temos un grandes entrenadores, temos a Nani, a Hurtado, a Fosco, bueno, sempre está ben, hai que seguir ali. Importante recoñecer, claro que sí, públicamente ese traballo importantísimo, vital dos adestradores. Ora, no teu caso, xa nos dixeron compañeros que foi unha carreira un poquinho dura, que había o mellor un poquinho de humidade, pero bueno, vimosche moi ben, vimosche moi forte. Cales son os teus obxectivos para esta tempada? Contanos. Pois, de momento, seguir entrenando, así como estou facendo. Despois está o galego de clubes, intentarei facer o 1500, e logo xa está ali preto o Campeonato de España, loitar ali polas plazas de finalista, aunque é difícil xa que son de primer ano, pero bueno, estar aí no de España está ben. Bueno, pois o galla que así sexa, desexámoslos todos, e bueno, seguímonos vendo polos distintos campeonatos. Parabéns e noraboa. Graciñas. Bueno, pois estas foron as impresións dos nosos atletas, non digo do futuro, porque son moi do presente. Vemos a todos cas ideas tremendamente claras, vemos a todos con esa humildade, con esa deportividade que caracteriza sempre a todos os nosos atletas, e algo que nos bueno, nos alegra enormemente, non? Ver cando se fala con eles, sempre recoñecendo pois o traballo dos seus adestradores, dos seus clubs, amosando humildade, amosando compañeirismo. Bueno, é un auténtico luxo poder disfrutar destos jovencísimos atletas que serán o día de mañán o noso futuro máis inmediato, xa non a nivel deportivo, senón tamén a nivel da sociedade xeral, non? E é que ben certo aquilo que se di que o atletismo, o deporte en xeral, forma físicamente, pero tamén forma a nivel de persoas, e en eso volvo a insistir unha vez máis no importantísimo traballo dos adestradores, formando non só técnicamente, sino formando tamén de maneira integral a cada uno destos rapaces que moitas veces bueno, achegan ou se os colle sendo moi novos. Prácticamente a vinculación é durante toda a vida, non? De aí que sexa moi importante inculcarlle sempre esos valores de deportividade, de compañerismo, esos valores positivos que entraña o deporte. Pois imos con estas premiacións, aí temos esas medallas. Vemos esos podios dos 5.000. Iker González, Antón Martínez y Héctor Rodríguez. Ahí están recibiendo esas medallas que os acreditan como medallistas no Campeonato de Galicia. Vemos aí esas bandeirolas, empeza a pegar un buquiño de vento. Hasta ahora estivo sin facer acto de presencia, pero empeza a subir un pouquiño, eso sí, por lo menos a favor na recta de meta. E bueno, a verdad que
Agradecese ese chisquiño de vento que refresca un poquinho o ambiente, porque verdaderamente estaba, por lo menos a primeras horas, bueno, bastante cargado de humidade, e así con este vento, pues bueno, se consegue en cierto modo refrescar o día. Ahí está ese podio precisamente. Foi entrega das medallas, Julia Vaquero. Aí está Julia. Que mellor que ela para facer esas premiacións. Toda unha campeoa, unha histórica, entregando as medallas ao noso futuro máis inmediato. Os atletas da categoría sub-18. Ben, pois última volta xa para estas atletas participantes nos 5.000. Vamos a centrarnos un pouco na carreira, esta última carreira xa que peche estos campeonatos de Galicia. Donde vemos aí a Ángela Seoane do Ourense Atletismo doblando a Sofía Campos, atleta de marcha. E aí temos Ángela Seoane do Ourense Atletismo impoñéndose nesta carreira dos 5.000 femenino. Últimos metros para a atleta ourensa, que se proclama gañadora oficiosa. Última volta tamén para Sofía Campos Ares do Club Atletismo Santiago. E vemos a Ángela recuperándose aí logo dese esforzo realizado. E entra na segunda posición Marcela Morgado da Sociedade Atlética do Trega, que marcharía ao fronte da carreira durante un bo treito da mesma. E terceiro lugar para a representante da Escola Atlética Lucense, Laura Sánchez Rivas. Aí están esas posicións, esas tres primeiras posicións. Mentras vemos pasar o resto de atletas pola última volta. Vai entrar Sofía Campos do Club Atletismo Santiago. Esta atleta que tamén é un especialista en marcha. E ya temos bueno, pois falábamos do tempo, xusto agora que están entrando as atletas na última proba, rematando xa este campeonato de Galicia, pois empeza a chover, e é que, bueno, non poido aparecer de maneira máis oportuna. Vemos o auga como poquinho a poquinho empeza a caer de maneira tímida pero constante. E que non poido estar mellor organizado o tema do tempo, agardando hasta o final de todo para que descargue, na que tampouco queremos que descargue moito, non vemos moitas nubes oscuras,
pero, bueno, aquí o tempo en Galicia todos sabedes que é impredecible. O que sí está claro é que apareceu, vou a repetir, no mellor momento posible, xusto cando remata todo, e cando tan só falta por premiar esta proba dos 5.000. Bueno, pois agardando a entrega das medallas destos 5.000, vamos a poñer punto de peche esta retransmisión, dando as grazas a todos e a todas os participantes, os que nos estivestedes a seguir, por estar aquí compartindo con nos este Campeonato de Galicia Sub-18 e Sub-20 dos 5.000 absoluto dos 10.000, primer memorial Alejandro Gómez, e continuaremos retransmitindo ao longo desta tempada nos distintos campeonatos de Galicia de máis probas que a Federación Galega de Atletismo organiza. A todos, bons días e moi bo sábado.